convocatoria da sesión ordinaria do Pleno da Corporación Municipal do Concello de Gondomar, número 1, 2015. E hoxe xoves, 15 de xaneiro de 2015, no Auditorio do Estovio do Concello de Gondomar, ás 20 horas. Antes de ler a orde do día, disculpa a ausencia dos concelleiros, tanto Paula Bouzós por razóns de maternidade como de Jesús Algueiro, que non sei se xa saliu do hospital, que hospitalizaron fai un par de días por unha infección de garganta. O seguinte, non falta ninguén máis, non que os saiba. O seguinte orden do día. Primeiro punto, aprobación da acta anterior número 1414 da data 13 de novembro de 2014. Algún comentario? Ben, votemos pois a aprobación da acta. Votos a favor da aprobación da acta? Todos. Queda aprobado unánimemente. Segundo punto, resolución de expediente de investigación de camiño público número 109. Señora Durán, por favor. Gracias, alcalde. Con data 31 de xaneiro de 2014, procedeuse ao inicio do procedimento de investigación da cualificación xurídica do camiño de Guisande ou Camiño dos Cochos, procedéndose á publicación do inicio do expediente no Boletín Oficial da Provincia e no tabuleiro de delitos da entidade, ademais de dar traslado ás administracións competentes de conformidade coas previsións do artigo 49 do Regulamento de Bens das Entidades Locais. Presentouse unha alegación en data 3 de marzo de 2014 que foi informada polo arquitecto municipal en data 14 de xuño de 2014, no que se concluía con carácter xeral o carácter público do camiño investigado ata o punto accesible deste. Aos efectos de cuantificación e medición do camiño investigado e seguindo as directrices establecidas no devandito informe técnico, en data 26 de agosto de 2014 incorporouse ao expediente correspondente plano topográfico. En data 20 de novembro de 2014 emitiuse o correspondente informe do arquitecto municipal sobre a titularidade do camiño e a correspondente ficha aos efectos de rectificar o inventario de bens co seguinte grado de detalle. Xa teñen cada un de vostedes aí a proposta, onde ven efectivamente este detalle do camiño. Visto o informe de Secretaría emitido en data 8 de xaneiro de 2015, propoño ao Pleno deste Concello a adopción do seguinte acordo. Primeiro, declarar o carácter público ou demanial do camiño Guisande ou Camiño dos Cochos conforme ao seguinte grado de detalle. Segundo, incluir na seguinte rectificación que se faga do inventario municipal de bens o devandito camiño conforme a ficha elaborada polo arquitecto municipal. Terceiro, darlle traslado do presente acordo a cantos interesados houbese no procedimento. Cuarto, publicar o presente acordo no Boletín Oficial da Provincia e na web municipal aos recursos que procedan a efectos de coñecemento xeral. A Comisión Informativa, por unanimidade dos seus membros presentes, 5 votos a prol, 4 dos membros do Grupo Municipal do Partido Popular, un do membro do Grupo Municipal do CDL, 5 abstencións, unha do membro do Grupo Municipal do PSOE, unha do membro do Grupo Municipal Mixto e 3 dos concelleiros non adscritos, don Antonio Araújo Quintas, don Pauliño del Río Iglesias e don Eladio Coscas Pereira, e ningún voto en contra, ditaminou favorablemente o asunto. Grazas. Algún comentario? Señor Ferreira. Grazas, boas tardes a todos e a todas. Sobre este punto, anunciar que o Grupo Municipal Socialista vai a absterse da súa votación por considerar, ademais, que o informe do secretario municipal é clarificante en este senso e que non queda claro que este camiño sexa público ou demanial. De feito, non só eso, senón que se anuncian do propio informe, se atendemos o seu tenor literal, o incumprimento de unha serie de trámites procesales que implicaría de por sí a nulidade de pleno dereito da resolución adoptada. Eso e moitas máis cousas que aparecen no expediente nos fai levar e a pensar que, dende logo, o procedimento non está de acordo á legalidade, que podría haber un posible conflicto de intereses entre os veciños e entre os intereses propios desta administración. E, ademais, tamén entendemos que, cando un camiño público se declara como tal, pois debería declararse da súa totalidade, desde o principio ao fin, e non procede moito, salvo error por esta parte, considerar e declarar público medio camiño e non outro medio, como é o caso.
Tamén xenera unha serie de dúbidas e de preguntas ao respecto de se este camiño era privado, como fixo o Concello para otorgar licenza de obra para edificar aí, si verdadeiramente non había acceso a camiño público. É dicir, se estamos falando dun camiño privado, eso xenera un problema para a concesión das licencias urbanísticas. Eso e moitas máis cousas nos levan a pensar que non se fixeron ben as cousas, que isto pode incurrir, ademais, en serias responsabilidades para a administración e que a resolución adoptada pode ser nula de pleno dereito. Ante esta actuación, pois non nos queda máis que, e dun xesto, ademais, incluso creo que xeneroso, absternos da votación e que sexa, en todo caso, responsabilidade deste goberno declarar público ou non este camiño que foi quen fixo e quen instruiu e quen elaborou o expediente e que non debe conocer con detalle e incluso hasta tal punto de asumir responsabilidades si se fixo algo mal. Nada, moitas grazas e o noso voto vai a ser abstención. Grazas, señor Gómez. Boas tardes a todos e a todas. Vamos a ver, eu este camiño si que eu tamén o conozco un pouco. Cando me tocou estar no goberno estuve ali en varias ocasións e bueno, o que se trae aquí en concreto, o trozo de camiño, por decirlo así, pois está máis que claro que é público. Bueno, non é público porque para iso estamos aquí, para elevalo a público, non? Pero bueno, ali hai varias edificacións, no seu día se fixeron os retranqueos, foron cedidos ao Concello, con documentos ante notario, todo. Tanto é que o informe do técnico, quero dicir, do arquitecto municipal é favorable, claro. Hai varias viviendas, deuse licencia, bueno, pues ten que ser, pero bueno. Os camiños públicos, que é o que decía aquí o compañero da Corporación Ferreira, cando se fan, deben facer na totalidade. Eu sei que hai grandes problemas, pero bueno, esos problemas hai que solucionalos. Entonces, ante eso que debería ser na súa totalidade, e ante un informe, en este caso do secretario, é un informe que crea as súas dudas, bueno, o que justifica, pois, eu estou de acordo con él, non? Estou de acordo de que debe ser camiño público e tamén estou de acordo con este caso co señor secretario, non? Entonces, ante estas dúbidas, eu tampouco vou ser un problema para que este camiño non se leva público, pero bueno, pois tamén podéis hablar máis do goberno, que con eso, pois, como el voto vai ser a abstención en este caso. Moitas gracias, nada máis. Grazas, señor Gómez. Señor Costas. Hola, boas noites. Seguindo as directrices dos compañeiros, en vista do informe do secretario, meu voto vai a ser a abstención. Grazas. Moi ben, moitas grazas, señor Garrido. Boas noites. Ben, estamos ante un camiño que ven de lonxe. Non hai máis que ver o expediente que está a disposición dos concelleiros e concelleiras, donde a primeira data que hai é 1999, unha acta de aliñamento. 28 do 10 do 99, acta de sinalización de aliñamento. É curioso que, aparte de un escrito dos veciños instando a que fora a inspectora municipal no ano 2001, de repente este camiño desaparece da vida municipal, digamos, da vida administrativa municipal, ata o 16 do 1 do 2009. Momento en que se produce un requerimento da alcaldía de 26 de xaneiro de 2009, sendo alcalde o señor Araújo, pedíndolle á inspectora de obra que realice unha inspección dese camiño, porque evidentemente era un camiño cunha problemática
que ven de lonxe e cunha problemática incluso de opinións contradictorias, cando non de certo conflito. A inspectora de obras realiza o informe que lle pide o señor alcalde e 10 días despois emite este informe, donde sinala, por un lado, que non figura no inventario como camiño público, segundo, enumera xa daquela as licenzas outorgadas no mesmo, que son 8, é dicir, xa hai 8 casas no 2009 neste camiño público, as licencias non outorgadas, que cifran unha, as cesións realizadas e os aliñamentos, e visto, e un plano de detalle, evidentemente, da situación do camiño, máis unhas fotografías das edificacións existentes. Producto deste informe técnico, o señor alcalde decide que hai que solicitar un informe ao arquitecto municipal sobre isto. E se fai tamén o 26 de xaneiro de 2009. En abril deste mesmo ano, o arquitecto municipal entende que o camiño deberá ser considerado como público, pero estamos en abril do 2009, todos sabemos o que pasou despois, do 2009 ao 2011. Como ben dixo o señor Gómez, entrou outro goberno. E vostede o coñecerá, pero non hai ningún papel que acredite ninguna actuación administrativa nese período. Con lo cual, este requerimento e todo este inicio do expediente para saber de que estamos falando se paraliza. O seguinte que hai no expediente, aparte dun escrito dun particular que vive nese camiño solicitando que se solucione desta vez, hai un chanzo, un período de 4 anos onde non se produce ninguna actividade administrativa. Se produce actividade administrativa porque os veciños do camiño, supoño que eu bastante fartos de que non se diga dunha vez cal é a súa situación, envían unha serie de queixas ao Valedor do Pobo. O Valedor do Pobo require a este Concello en numerosas ocasións que conteste o seu requerimento. Teño que decir que o señor alcalde, señor Guitián, facendo uso da súa proverbial rapidez en resolver os asuntos e da súa eficacia e eficiencia, necesita como 4 ou 5 requerimentos do Valedor do Pobo para darse por enterado. Pero bueno, darse por enterado. E emite unha comunicación da alcaldía, e estamos xa en agosto de 2013, para que, en vista dos escritos e requerimentos reiterados do Valedor do Pobo, diga de alguna contestación ou paseado, e vostede inicia un procedimento. Require o arquitecto municipal de que realice un informe a respecto deste camiño en agosto de 2013. Ella reitera ese informe en xaneiro de 2014. Parece ser que non tiña vostede en este lapso dende agosto hasta xaneiro este informe do arquitecto municipal. Bueno, se produce ese informe do arquitecto municipal e a partir de aí se inician os trámites de investigación da calificación xurídica deste camiño. Hai unha serie de escritos da Xunta, que consta que a Xunta non está nos bens inventariables da Xunta, ese camiño, do Ministerio de Facenda e Administracións Públicas tampouco, e a partir de aí se produce o inicio deste expediente. Se abre un período de alegacións e hai, efectivamente,
unha alegación feita por un, bueno, encabezada por un veciño e asinada por bastantes outros. Ao final de toda esta situación estamos agora en xaneiro de 2015 e con isto que quero dicir, primeiro, que é un camiño que ven de moi lonxe para solucionar o problema, segundo, que é un camiño nos propios informes mesmos do arquitecto municipal hai opinións contradictorias de si é de un ou do outro lado, hai unha serie de licencias dadas que requeren seguridade xurídica, que é unha evidencia. Por lo tanto, temos un camiño que levamos dende o 99 ata agora 15 anos con el, sin resolver, un camiño que ten unha certa tensión aí e que, por lo tanto, require, primeiro, por un lado, un procedimento sin mácula, por así decirlo, correcto, para que esta inseguridade xurídica non volva de novo a aflorar. Curiosamente, o informe do secretario actual de 8 de xaneiro de 2014, que supoño que é de 2015, que será un erro material, evidentemente, é xa un expediente de agora, non de hai un ano, entendo eu, polo tenor literal do propio informe, danos que pensar que este procedimento estea feito coa legalidade precisa ou para apuntar e apuntalar esa seguridade xurídica. Porque hai un feito evidente. Non sei, e agora non lo dirán vostedes, por que non se atenderon os requerimentos co informe do secretario municipal establece no seu informe. E se había moita prisa, en vez de traelo a este pleno, cumprir os trámites que o secretario cree que faltan, que é o asesor xurídico do Concello, correcto, e traer isto con un informe de secretaría que dea o visto bo a proposta da alcaldía, porque, moito me temo, que visto o informe do secretario e do que obra no expediente, non hai seguridade xurídica, que é o que supoño que todas e todos queremos que se produza cando se leve a público este camiño. Porque dá a impresión do tenor do informado de que calquera actuación diante dun contencioso administrativo ou de calquera actuación judicial, esta aprobación que se va a producir aquí, ou se podería producir, vai a crear moitos problemas e vai se desfacer este expediente. Por lo tanto, a nosa postura é que primeiro nos expliquen por que non consideran oportuno, dado que isto leva 15 anos, non pararse un momento, falar co secretario e dicirle, bueno, que fai falta, cales son os trámites, porque cando, entendo eu, un secretario municipal pon palabras tales como nulidade de pleno dereito, non o fará a lixeira, entendo eu, non o fará a lixeira. Por lo tanto, en vez de estar dándolle seguridade xurídica a uns veciños, vamos a crear máis inseguridade xurídica e vamos a estar ao albur de que alguén, tendo en conta a conflictividade ou a falta de consenso sobre a titularidade dese camiño, alguén acude aos tribunais e, visto como está resolto este expediente, volvamos ás andadas. Por lo cual, gustaríame saber, en primeiro lugar, por que o goberno municipal non considerou preciso atender ao requerimento que se fai o secretario e se hai alguna maneira de que incluso a día de hoxe se atenda para traer a titularidade pública dese camiño de unha forma máis garantista. Grazas. Grazas. Señor Lamén. Hola, buenas
noites a todos. Bueno, como di usted, señor Pauliño, isto vende hai moito tempo. Este camiño xa é público de por sí desde hai bastantes anos, xa o dice o informe técnico do arquitecto. É un camiño que teñen todos os servicios, hasta ten luz pública. O único problema que ten este camiño, que é de terra, para darlle entrada a esta xente, as súas casas, as súas viviendas, temos que arreglarlo. Temos que arreglarlo e para arreglarlo necesitamos polo público. Estas viviendas foron dadas con licencia co apoio do Plan do 97, que estaba este camiño trazado xa en público, pero non fora pasado aos bienes do Concello. A parte que queremos dar hoxe como público, os veciños xa fixeron a súa aportación ao Concello para poder, a súa sesión, perdón, baixo notario, non? Entón significa que estamos todos de acordo en facer todo isto. Además, donde están as viviendas tienen servicios, bueno, te dicen antes que tengan servicios de seguidos, que temos a necesidade de reparalo, porque non poden pasar cos coches, que é un camiño que está con terra. A seguridade é total, penso eu, porque está como público desde hai moito tempo, ten saneamento, ten agua, ten luz, ten todo. Mas outra cosa non hai. Despois temos os anchos concretos que son de 6 metros, que están ben dentro do plan, e é o que temos. O informe do señor secretario dice que bueno, que pode ter inseguridade jurídica. Entre outras, inseguridade jurídica si facemos todo o camiño a partir do punto hasta chegar ao turbio. Aí non hai sesión ninguna, aí non hai nada. Lógicamente, hasta aí non podemos poner como público o camiño. Según o inventario municipal, isto aparece recogido na cartografía existente no Instituto Geográfico Catastral, Mapa Nacional Topográfico Parcelario do 71, sale como camiño público. Ya sale como camiño o total. Xa levamos, desde 99, levamos 15, 16 anos xa, non sei, xa perdo o tempo. Vai ser obra de por isto andar. Creo que é hora de que esta xente poda ter un camiño que poda entrar, salir, etcétera, etcétera. E nada máis. Gracias. Grazas. Comentar máis, señor Ferreira. Grazas. A ver si nos aclaramos. Eu creo que a intervención do concelleiro era mellor que non a fixera, se me permite o nivel de confianza, non? Porque desta maneira parece que iba a quedar a cousa así, xa habíamos dito nós o que tiñamos que íbamos a facer e tal, pero é que despois da súa intervención é que nos obliga a ter que facer unha segunda. E claro, se antes tiñamos dudas, agora temos máis. E agora xa estamos casi de non votar a abstención e votar en contra, se me descuido. Porque, a ver, vostede é consciente de que aí hai un problema desde antaño. É consciente de que hai un problema veciñal. Recoñece que as cousas, bueno, non están do todo claras. Sin embargo, dice que xurídicamente, sí, hasta casi se atreve a pronunciarse sobre o informe do secretario e demais. Bueno, mire, vou a decir, para que primeiro que ten que ter claro este goberno, e o que ten que ter claro vostede como responsable de urbanismo, é se ese camiño é público ou é privado, ou é blanco ou é negro. É dicir, se vostede dice que é un camiño público, que sempre foi público como mantén, o que ten que facer vostede é non traer isto aquí para pasalo a público, porque xa hai público. E debe xustamente facer os trámites que sexan necesarios, se lle falta algún, para incorporalo ou todo eso. Se é público, é público. Se é privado,
pois obviamente non pode vir a decirnos aquí que é público, porque, hombre, só faltaría, está vostede xustamente para isto, para controlar esta situación, para facer un expediente. Entonces, a mí me gustaría primeiro de que aclare se ese camiño é público ou se é privado. Ben, se é público, me parece unha tomadura de pelo que veña aquí como punto da orden do día para pasalo a público, porque se é público, non? Hasta aí, de acordo. E se é privado, pois eu creo que debería tamén explicarnos por que en un camiño privado se dan licenzas, se pon alumeado público, se fai abastecemento de auga, se fai saneamiento, alcantarillado, etc. Podrá compartir vostede comigo de que de facto ou de feito é público, pero de dereito é privado, non? Claro, entonces, se é de dereito privado, inda que de feito vostedes creen que é público, habría que ver a que lle facemos caso, a legalidade ou ao que vostedes digan. Non, é que non me están entendendo, están confundindo unha cousa ca outra. Están facéndome ver a min que como ese é a costumbre, e como iso xa está así, xa vale. E eu estou dicindo xusto o contrario, que donde hai lei, e donde está a legalidade, de pouco nos vale a costumbre ou que hayan feito gobernos anteriores ou ustedes. Son cousas distintas. E aquí estamos en termos de legalidade, porque isto é un procedimento administrativo donde se resolve, mediante unha resolución, pasar un camiño de dominio privado a público. E hai que facer un reconocimento de máis. E iso, se lle parece pouco as consecuencias que trae, pois bueno, non estamos falando de cousas serias. Ben, para non redundar máis, a súa intervención non é nada clarificante, ao contrario, sembra máis dúbidas sobre este expediente, o cual debería vostedes sopesar incluso empezar de novo con el, salvo que da intervención agora que si cree a ben facer nos aclare primeiro se é público ou se é privado, porque iso de cuasi público non nos vale o cuasi privado, ou é unha cousa e outra. Non me queda claro, señor concejal, non me queda claro se ese camiño é público ou privado. Le pediría primeiro que mo aclarara. Grazas. Grazas. Señor Gómez. Señor Costa, señor del Río. Ben, eu creo que dada a intervención do señor concelleiro de urbanismo, resulta bastante evidente preguntarse por que estamos aquí, porque si o camiño é público de por sí dende o 71, porque traen vostedes esta proposta da alcaldía, é incomprensible, porque dende logo este pleno non pode declarar público o que xa é público, correcto? Se é público, o que teñen que facer vostedes é actuar como tal. Dame a impresión, por lo tanto, pareceme bastante procedente o que di o señor Ferreira de que primeiro debería vostede clarear este tema. Sobre todo, si o goberno entende de que este é un camiño público dende o 71, correcto? E, por lo tanto, a partir de aí, igual, todo este expediente non ten moito sentido. Non ten sentido. Tenda que é bastante difícil, desde logo para mí, entender como é posible que aquí declaremos a natureza xurídica de algo que xa o é. Estamos precisamente aquí porque esa calificación xurídica non está clara e se iniciou un expediente. Por lo tanto, entendo que primeiro debería vostede decir eso. Porque ademais é que ten saneamento, ten auga,
ten luz e o camiño de terra, bueno, pois asfalten, se o teñen claro. Se o teñen claro que é público, non sei por que non o poden asfaltar. É dicir, es que non son condicións que unha actuación deste calibre non de por sí trae como consecuencia que sexa un camiño público. De aí a dificultade que está tendo este e outros camiños, que haxa auga, o que haxa luz, o que haxa saneamento, moi posiblemente sirva, por exemplo, a nivel de impostos, para calificar como urbano un terreo que ao mellor no plan é rústico. Conta cos servicios de saneamento, auga, acceso rodado, e inda que estea calificado nunha zona rústica a nivel urbano, a nivel tributario, entra dentro do concepto do IBI. Pero non estamos falando do concepto do IBI aquí, estamos falando da calificación xurídica dun ben. Por lo tanto, se vostede ten claro de que ese ben xa ten unha calificación xurídica, retiren o punto da orden do día e actúen como tal. Teñen que clarexar este tema, porque si non é bastante difícil de entender antes de continuar de seguir debatindo este tema. Grazas. Grazas. Contesta vostede ou contesto? O punto precisamente trata diso. Resolución do procedimento de investigación de camiño. De eso se trata. E o que se propón precisamente, a vista vostede deu a clave, o que se propón é declaralo público, declaralo de maneira oficial público e incluílo no inventario de bens. De eso se trata. Eu, en cambio, discrepo con vostede ca intervención do concelleiro. Efectivamente, o camiño xa é público de por sí, o entendemos que é público, pero a efectos de asfaltalo precisamente, que é o que nos propoñen os veciños, porque claro, teñen problemas graves cas chuvias, a entrada co propio camiño, que ten todos os servicios, e que eles cederon cando se deu a licencia. Non vamos a entrar, entendo que non debemos entrar aquí, porque se deu a licencia en aquel momento, cas cesións, creo que non é o caso deste pleno, ou deste punto, pero, dende logo, digamos, non sei como explicarlo, esta é precisamente a investigación, de per se, sería público, pero non o é. Para nós, o facelo a parte esa de asfalto, pois como un problema cando lle pedimos ao arquitecto, oyes, podemos asfaltar eso, podemos pedir unha subvención, por exemplo, para asfaltalo, se fora o caso, podemos decir que efectivamente é público, e que é un terreo, que é un ben do concello. Non. Ese é o problema que temos. Entonces, por eso nos parece lógico traerlo aquí a modo de investigación e resolver, declararlo claramente público e incluirlo no inventario de bens. Por eso traemos unha ficha. De eso se trata. De eso se trata. O así o entendo eu. Así o entendo eu. Para solventar un problema que, como dicen, efectivamente non só hai en este camiño, sino en outros tamén. Pero bueno, hoxe temos este. O feito de que non este, hai sentencias por aí que dicen que o feito de que non este no inventario de bens do concello, neste caso particular, non significa que non sea un camiño público, pero de feito non está no inventario de bens. Nos parece adecuado, precisamente, aparte a instancias precisamente do secretario, este punto de investigación e traelo aquí directamente, incluílo, declararlo público, incluílo no inventario de bens. Eso é un pouco, este é o que realmente se está propoñendo. Non toda esa, digamos que si ten ou deixa de ter, bueno, curiosamente ten de todo. É un servicio a uns veciños, é dicir, é solventar un problema xenerado, pois bueno, que é o que decíamos, que non vamos a entrar en como nin por qué, pero xenerado que teñen estes veciños. Eso que plantexamos aquí. Efectivamente, hai un informe do secretario que non é clarificador de todo e que pode dar lugar a consideración, como algún de vostedes decía, de non traer este punto a este pleno. Efectivamente, o pensamos, pero bueno, creemos que fundamentalmente nos dous puntos que trata o informe do secretario hai un punto, vamos polo doado, que
o punto de tratar o totalidade do camiño ou só esa parte. Efectivamente, o secretario parece que ven a decir que se debería tratar a totalidade do camiño, pero o arquitecto, en cambio, no seu informe fala de que esa parte onde non hai casas que se trate no plan xeral. Perfecto, dice él. O secretario ten unha opinión en contra. O problema o temos na outra parte, é dicir, realmente o que traemos aquí é a solución dun problema. Por outra banda, nesta parte que decimos de decir claramente que público é onde están feitas as cesións feitas por os particulares ao Concello. Por lo tanto, eu entendo que aínda que é así, e temos o informe de arquitecto, pois, bueno, que non está de máis declararlo claramente público. Por outra parte, noutro punto, no que incide no feito da comunicación a todos os afectados desa zona, realmente o proceso administrativo tivo unha exposición pública deste feito. Por lo tanto, eu entendo que cumple, non digo todo, porque efectivamente aí o dice o secretario, me reservo, lógicamente, pero que cumple esa parte de coñecemento público do que se pretende. Por outra banda, insisto, no feito de que hai sentencias que dicen que un camiño, o feito de non figurar no inventario, non ten por que non podría considerarse público, para explicarme claramente. É por eso que o traemos aquí. Eu creo que está de todos coñecidos, se coñecen a zona, é un camiño de servicio, de servicio de utilidade, de uso público para eses veciños. Se fixo un traballo de recopilación topográfica da cesión exacta para marcado do que é o camiño exacto, cas cesións que fixeron eses veciños que dan a ese frente dese camiño. Esas casas que están aí tenen licencia. Creo que é o pleno, precisamente, o que ten a competencia para algo que de per se é efectivamente así, pois declararlo claramente, e iso que realmente estamos traendo aquí, a solución dun problema. Por suposto, non nos vamos a votar, lógicamente, a nosa proposta a prol de que isto se faga, porque entendemos eso, que é unha solución a un problema de algo que de per se, que eu entendo que é o que quería decir o noso concelleiro, existe e é. Queren comentar algo máis? Señor Ferreira. Sí, eu quería preguntarlle se é público ou é privado. Porque non me quedou claro. Diga vostede, como se dice das películas, non? Conteste si ou non a pregunta que lle formulo. É público ou é privado? Pero é que, por eso lle digo, o punto que trata é de investigación. Entón, se deron todos os pasos, entendo eu, para declarar o público. Todo o camiño está feito por pedazos, trozos, cachos de cesións de fincas dos particulares. Investigación. O que queremos é declarar o público claramente, pero eu non son quen de decir se é público ou privado. Por eso traemos aquí, para declarar claramente público. ¿Quere tomar la palabra? Por suposto que ya dou. Bueno, efectivamente, a investigación xa está feita. Entendemos, eu entendo que queda demostrado que é público. Por tanto, por eso traemos aquí. Gracias, efectivamente, ten vostede bastante razón. Deu aí un oquif. ¿Algún comentario máis? Sí, alcalde, perdone. Está perdonado de antemano. É unha maneira de falar, non ten nada que perdonarme, nin lle debo nada. Quero decir, eu lembra que lle dixen na Comisión Informativa de Asuntos de Pleno de si íbamos a aprobar o investigar. Non lle fixen dunha maneira inocente. Xa. Pero rematou a intervención dicindo queda sobradamente claro que é público. Demostrado.
non sei que Si aprobamos o punto, sí. se non, non. Entonces, é público ou privado? Si non, non. É dicir, volvo a decir o exemplo que lle poñía antes. Si pedimos unha subvención para asfaltar o camiño, arrasalo, e lle digo ao arquitecto, faime un informe, porque a subvención nos vai a solicitar, nos vai a pedir que digamos que efectivamente un terreo do Concello, e un camiño do Concello. O arquitecto non me vai a asinar ese informe. Porque é privado. Non o asina. Por tanto, non somos quen de ter esa subvención. Bueno, temos que declarar claramente público que é o que traemos aquí e incluílo no inventario de bens. Algo que eu entendo que hai sentencias, bueno, que xa me estado repetindo, que dicen que un camiño feito de que non este no inventario de bens non ten por que non considerarse público, ou que podría considerarse público. Pero, se eu pido ese informe, non o teño. Quere decir que se eu pido un certificado de un camiño que é privado, pero non aparece, perdón, dun camiño que non aparece do inventario, eso, con máis sentencias, podo considerar que é público? Non generalice vostede o que Se vostede dice non que... generalice, eu digo que eso Bueno, pasa, hai algo tan pero eu sencillo. non generalice. Vostede pide o certificado. Usted non generaliza. No. Usted leva unha hora, vamos, sobrevoando o ceo deste auditorio. É dicir, é algo tan concreto como decir, aquí traemos un camiño que está en Vincios, que é privado, e queremos, a intención deste goberno é pasalo a público. Non Eso traemos sería eso, unha traemos o proposta. seguinte. Vale. Propoño o seguinte en pleno. Primeiro, declarar o carácter público ou de manial do camiño Guisande ou camiño dos Cochos, conforme o seguinte grado de detalle, incluir a seguinte rectificación que se faga no inventario municipal de bens, conforme a ficha que aquí figura, e darle traslado ao presente acordo a cantos interesados sobre ese procedimento, publicar o presente acordo no BOP. Eso que traemos, non traemos o que vostede dice. E vostede vote, por tanto, en consecuencia do que traemos. E bueno, me parece que estamos dándolle unhas voltas, vamos a ver, eu creo que non dá pa máis. A ver, dá pa moito máis. Aquí, Non. Vamos. As voltas hai que darlle as voltas que sexan, que para eso estamos. Para eso nos juntamos aquí un mes. Cada mes. Ademais, mire, vostede, en que lle demos as voltas que lle demos, tampouco pasa nada. Como vostede trae solo un punto da orden do día a un pleno, pois hasta, oye, podemos estar falando del 3 horas, porque como non hai nada máis, pois non pasa nada. Entonces, bueno, quitando as mocións e as preguntas que trae a oposición, para facer un pouco de, para darlle contido a isto, senón nada. Entonces estaremos o tempo que faga falta. Eu creo que o tema requiere pois todo o tempo do mundo. Se lle parece banal de que un camiño pase a público e consideralo privado ou non, a ver, non sei. Mire, eu de momento só lle volvería a pedir que me diga se é público ou privado, e doulle a palabra aos meus compañeros porque non quero entrar en ese monólogo con usted e que despois, se me permite, seguirei falando. Grazas. Señor Gómez. Vamos a ver. O camiño é público? Non é público neste momento porque non está declarado como público. O camiño é privado? Non é privado. Porque a palabra o dice. Vamos a ver, déxeme aclarar. Vamos a ver, un camiño privado é privado cando é dunha persoa privada. Quen é o propietario do camiño? Hai parte dese camiño que é do Concello. Nos seus días, os propietarios que fixeron 8 edificacións ali cederon ao Concello e ante notario deron ao Concello. Polo cal non é de nadie privado. Unha gran parte dese camiño é deste Concello. Foi ante notario donado como lle tocaba ao Concello. Polo cual, claro, un camiño privado di a palabra. É privado porque é meu privado. Para leválo a público, eu teño que cedelo ao Concello e despois ten que pasar a famosa investigación ou o que toque para facelo público ou non. Entonces, aclaración, o mellor aquí, o señor Herrera, é público? Non é público, para iso estamos aquí. Non está na relación de bens, hai que facer ese trámite para que sea público. É privado? Non é privado tampouco. Non é privado porque gran parte dese camiño, o mellor, o que se refería aquí antes o concelleiro de urbanismo, dicía que no ano 71, non o sei, se aparecía como camiño, o mellor aparecía un camiño daqueles que había de 1 metro e pico de carros, que posiblemente fora do Concello, pero
Agora, todo ese ancho, as edificacións que se foron facendo donaron ante notario ao Concello. Quer dicir que esos terrenos son do Concello. Se é do Concello, é público, pero non está como público. Para iso estamos aquí. Creo que, máis ou menos, esa é a media aclaración. Eu sigo manténdome na abstención, máis que nada, polo informe do señor secretario. Eu son partidario de que ese camiño se fixera na totalidade. Sei que é moi complicado. Antes decíame o señor del Río que neses 2 anos que estivemos no goberno non aparece ningún informe. Non hai informe porque se fixeron gestións e gestións cos donos dos terrenos a continuación para poder facelo público hasta o final. Non hubo forma de chegar a un acordo. Me imagino que o que lle pasaría a este goberno, non sei se o intentou ou non. A mí me gustaría, e como toca, debería levar salida. Ahora, unha solución hai que darlle. Eu xa dixen antes, non quero ser o problema para que non se leve a público ou non se faga este trámite. Sigo a mantener na abstención, pero eso, eu tiño claro, mellor estou equivocado. Non é público hasta que pase este trámite, se sale aprobado, pero tampouco é privado. Nada máis, moitas gracias. Grazas. Da afirmación pasamos a negación. Está ben. Señor del Río. Ben, eu vexo que o tema vai ser indo por temas metafísicos, física cuántica, lei de probabilidades, teoría do caos, está moi ben, se pode ser ou non ser, a caixa de Schrödinger, en fin, creo que non nos vamos a meter por aí. Eu non me vou meter por aí, porque non sei se unha cousa pode ser unha a contraria. A mellor sí, a mellor hai que traer a física cuántica a realidade municipal. Moi ben, señor Gómez. Todo un acerto por a súa parte. Eu o único que lle quero dicir, e que é o único que nos preocupa, señor alcalde e señor concelleiro de urbanismo, é que nós debemos de garantir unha seguridade xurídica que co acto presente non se vai garantir e que vai continuar no grado de inseguridade xurídica que hai ata agora, porque abondará con que calquera acuda a un contencioso administrativo para que este expediente se resuelva. Esa é a miña humilde opinión. E non me contestaron por que supón un problema tan grande despois dos 15 ou 16 anos que pasaron non facer de caso ao secretario municipal e facer os trámites que ao mellor evitarían isto. Dio, señor alcalde, é que isto que foi un proceso de investigación. Non se é o camiño é público ou privado, sino a investigación para se o camiño é público e privado. E dese procedimento de investigación dá lugar a proposta da alcaldía. Ben, o señor secretario nas súas conclusións di respecto ao procedimento de investigación observo o incumprimento dunha serie de trámites de procedimento que podía implicar unha nulidade de pleno dereito da resolución a adoptar como consecuencia da omisión de trámites esenciais do procedimento, que sería equivalente á falta total e absoluta do procedimento legalmente establecido conforme a previsión do artigo 62 da Lei 30/20. Ben, se a vostedes isto non lles crea dudas xurídicas, estupendo. A nós, créanos e moita. E parécenos que con isto fraco favor te van a facer a quen queren vostedes solucionar un problema, porque o van a deixar o albur dunha demanda, dun contencioso ou de calquer outra historia que simplemente por non cumplimentar uns trámites que o secretario municipal indica que se poden realizar e que acabaría con este problema. Non o entendemos porque non o fan. Non entendemos o seu empecinamento, unha vez máis, de esta famosa frase súa, eu creo que. Pareceme estupendo, señor alcalde, que vostede crea que, pero hai os servicios xurídicos, está vostede nunha administración pública e non nunha empresa privada onde pode facer a súa santa vontade, e está vostede constreñido por un procedimento, por unhas atribucións e por unhas competencias. Por lo tanto,
eu xa creo que ni me vou a convencer, pareceme bastante non sei, triste que vostedes non continúen unha vez iniciado este procedimento, unha vez chegado aquí, que vostedes non cumplimenten os trámites que o secretario les diga para traer aquí unha elevación a público, unha declaración de que este camiño é público, para despois facer algo no que todos estamos de acordo, darle servicios aos veciños, asfaltar, pedir unha subvención, etcétera, etcétera, evidentemente. Pero non acabamos de entender porque vostede non quere que isto estea amparado nunha seguridade xurídica que estou seguro que non costaría tanto alcanzar. Por tanto, nós, neste punto, escoitado o señor concelleiro de urbanismo, que nos creou bastantes dudas, e no seu dogma de eu creo que nós nos vamos a estar. Gracias. Pobre. Grazas, algún comentario máis? Señor Ferreira. Outra vez. Ben, para rematar, ¿no? Eu quero decir que, sinceramente, creo que son vostedes uns irresponsables. Yo digo abertamente, desde o punto de vista político e legal. Teño que decilo porque, mire, ante un expediente destas características de investigación, si vostedes non o teñen claro, deberían seguir investigando hasta buscar a verdade. Pero que, ademais, despois de creer que vostedes xa teñen o expediente feito, poden estar convencidos de maneira subxectiva de que é así, e na que de maneira obxectiva non. Porque, ademais, hai un informe do secretario que é claro. Entonces, por que digo que son uns irresponsables? Digo yo sinceramente porque o que van a facer vostedes os aquí é aprobar isto porque teñen maioría para poder facelo, pero verdadeiramente digo unha cousa, eu non sei se hai afectados veciños ou non en este plenario, e tampouco é asunto meu, pero flaco favor lle fai vostede a esta xente, porque dende logo eu se tuvera aí unha vivienda non quedaría nada tranquilo, porque só con que collan este informe e vayan ao xulgado está claro que todo isto que vostede fai non vale para nada. E isto, ademais, como vostede antes decía, que isto é un problema que está enquistado entre os veciños desde hai moito tempo, porque se non fose así non habría motivo para non facelo público todo, o que lle está dando é unha ferramenta xurídica á parte adversa para que de unha maneira rápida e clara tiren o procedimento abaixo e lle sala un xuiz con unha sentencia favorable. Por que digo isto? Porque eu creo que vostede, ante esta situación de non telo claro, que non o teñen claro si públicos, si privados, si pero non sei que, sigan investigando. É preferible que tarden un mes, que tarden dous, que veñan con isto en outro momento, pero que teñan as cousas claras, porque están armando un verdadero follón en ese camiño entre os veciños. Claro, vostede fará as súas contas e teno moi claro. Despois vendrán outros que remenden e pasa o que pasa. Nos vamos a absternos. O señor Gómez tampouco íbamos a decir nada máis. A bien a verdade que é surrealista digamos, esa interpretación do privado e do público casi sí, casi non. Eso a verdade que é como para ir pasando por as facultades para que a xente se enriqueza porque eu, a verdade, non dou crédito. Pero bueno, así, esos foron os gobernos que tuvemos, é o que temos. Grazas. Grazas. Algún comentario máis? Eu me reafirmo na miña percepción, nas miñas consideracións de antes. Creo que solucionamos un problema aos veciños. Evidentemente non é todo o camiño, porque é moi complicado. En cambio, facendo unha parte e máis doado de facer, e se soluciona un problema aos veciños que le van arrastrando, pois, como decía, me parece que o señor del Río, que o primeiro documento do expediente do ano 99, pois,
bueno, fagan vostedes a conta. Por o motivo que sea, pois estamos aquí así, con ese camiño, igual que haberá outros. Eu creo que precisamente a política consiste en isto, en tomar decisións para favorecer precisamente os veciños. Moitas veces, aínda que, pois, bueno, teñamos un informe que pode ter, bueno, pois, ou recomendar que o proceso siga outro camiño. Eu entendo que o que nos recomenda o informe se fai no punto 3 da proposta, donde se dice que se dará traslado a cantos interesados houvesen este procedimento. E, por outra banda, o que decía antes de que un camiño, como decía o señor Gómez, ainda que non sexa nin público nin privado, non é público, non é privado, en moitos casos o feito de que o seu uso, os seus servicios sean públicos, como é este caso, pois hai sentencias que o justifican como público. O único que pretendemos aquí é simplemente incluílo no inventario para poder facerlle unha mellora, que é do que se trata. Sin máis, votemos, pois, votos en contra desta proposta, votos en contra, non hai abstencións, votos a prol desta proposta. Abstención por parte dos concelleiros non adscritos da banda da LA, se non me lembro mal, 5. Abstención por parte dos concelleiros do PSOE, abstención por parte do concelleiro do Grupo Mixto e abstención por parte do concelleiro non adscrito. E a prol os concelleiros do Goberno, tendo en conta que faltan os E2. Votes? Terceiro punto, fiscalización e control dos órganos de goberno. Letra A, dar conta da resolución de data 19 de decembro de 2014 pola que se delegan as funcións da alcaldía na tenente de alcalde Natalia Salgueiro Hermida. Letra B, dar conta das resolucións da alcaldía dende o número 1907 de 2014 de 21 de novembro ata o número 2113 de 2014 de 29 de decembro. C, dar conta do informe da intervención xeral de data 12 de xaneiro de 2014 remitido á Alcaldía Presidencia relativo a información periódica para o Pleno da Corporación. Letra D, mocións. Creo que o señor Ferreira. Grazas. Ben, vimos con esta moción que debe ser a terceira vez que a traemos, porque xa do 2011 viu esta moción, despois do 2012, e agora, ao final de legislatura, cando está mesmo a punto de rematar, tamén a volvemos a traer, e a ver se a terceira vai a vencida. Algúnas cousas se fixeron que as outras que trouxemos anteriores, todo hai que decilo, un eloxio po goberno, inda que a iniciativa sexa nosa. En esta vez, en esta ocasión, o que lle pedimos a este goberno, o que propomos hoxe aquí para que se acorde, é que é notorio, é público, por os medios de comunicación, etc., de unha subvención que a Diputación de Pontevedra otorga a este concello para levar a cabo a remodelación, reforma, etc., do Colexio Rural Agrupado Antía Cal en Peitieiros, así como tamén é notorio por os medios de comunicación de que se van a facer tramos de saneamiento da parroquia de Peitieiros, barrios de Gándara e Peroleira. Pois, bueno, como xa en ocasións trouxemos aquí esas iniciativas, como tamén trouxemos no seu momento o abastecemento da red de saneamiento público para o colexio público Neira Vilas, e agora, a data de hoxe, despois de tanto tempo, isto o do colexio do CRAP, o Antía Cal, sigue sin este servizo de saneamiento, aproveitando que o río Zamáns pasa por Gondomar. Queríamos pedirlle ao goberno que dun xesto de sensibilidade
co mundo educativo, cos rapaces que ali van, etc., teñan a ben contemplar algunha partida orzamentaria ou ben quitando do que xa teñen concedido, levar a cabo non só o cambio do tellado, senón tamén abastecer ou facer o suministro de red de saneamento para o colexio, porque é un tramo moi pequeno, que queda só o ese, que sería conveniente aproveitar a ocasión para facelo. Dende aquí, isto lo lembramos unha vez máis, e propomos ao pleno desta corporación que se adopte o seguinte acordo, solicitar que se leve a cabo o tramo de saneamento necesario para dar cobertura de servizo ao citado Colexio Rural Agrupado CRAP Antiacal e, de paso, as vivendas que están ali aledañas ao mismo colexio, situadas, ademais, en ese mismo tramo. Este é o que se lle pide a esta corporación para que o fagan, pero, en especial, aproveitar a ocasión para darlle servizo a ese colexio que día sí, día tamén é motivo de debate dos plenos por unha razón ou por outra, e que agora ten vostede ocasión de ter un xesto cos mesmos. Grazas. Grazas. Comentarios, señora Durán. Grazas, alcalde. Señor Ferreira, anunciarlle que o noso voto irá a prol da súa moción. Como ben indica vostede, pois vanse a facer esas obras de saneamento na parroquia de Peitieiros, en todos os barrios que xa indica vostede de Gándara e Peroleira. Efectivamente, dentro do plan de inversións da Diputación, pois se vai a facer o cambio de cuberta do Colexio Rural Agrupado CRAP Antiacal. Esta proposta que vostede nos fai, pois somos coñecedores da necesidade de facer ese servicio como outras obras de saneamento e queda dentro do plan de actuacións que o Concello, pois na medida das súas posibilidades, pois irá facendo e irá cometendo. Grazas. Algún comentario máis? Sí ou non? Sí? Nada, non, simplemente para apoiar a moción do PSOE. Moi ben, señor Gómez. Simplemente manifestar a miña intención de voto que vai ser a prol neste caso. Moi ben, pois votemos pois votos a prol desta moción. Todos. Señor Araujo, señor del Río. Boas tardes, boas noites. Ben, esta é unha moción que creo que tamén algunha vez falamos deste mesmo asunto no pleno, algunha ou algunhas, probablemente máis de unha e de dúas tamén. Bueno, isto ten que ver coa colocación de indicadores polos barrios e nas parroquias do Concello, que hai que dicir que Gondomar é un Concello bastante mal indicado, calquera que veña de afora para chegar aos sitios, incluso nin siquiera con GPS costaríalle chegar, non? Hoxe en día, pois, sabemos que hai moitos servicios que recibimos nos domicilios, aparte de que nos poida visitar, que van desde o de toda a vida que correos hasta servicios de atención domiciliaria, médicos, ambulancias, paquetería xeral, etc. Bueno, en todo caso, eu creo que non estaría mal que desde o goberno municipal empezaran ustedes a tomar en serio este asunto. A nos chegounos, igual que lles chegou a vostedes, porque primeiro chegou a vostedes, obviamente, a petición de diferentes colectivos veciñais, en concreto en Morredáns, no barrio da Batizosa, pero tamén antes hubo en Couso e noutros lugares. Tamén estaría ben aproveitar para correxir a numeración das vivendas, que será un traballo que algún día haberá que cometer, e facilitarlle tamén e evitar moitos problemas que, ainda que parece unha cousa sen importancia, sí que crea problemas a xente a hora incluso de cuestións de unha certa importancia. Ben, o que se pide na moción é simplemente que se inicien os traballos e os estudos pertinentes co orzamento correspondente para empezar a colocar os sinais indicadores no Concello de Gondomar dos barrios, dos lugares e das parroquias. Nada máis. Moi ben, moitas gracias, señora Durán.
Gracias, alcalde. Señor Araújo, para indicarlle que o noso voto irá a prol da súa moción e simplemente manifestarlle que efectivamente esta petición, non solamente desta parroquia de Morgadáns, no barrio en concreto que indica vostede na súa moción, sino tamén outras parroquias, sacerdotes colectivos, nos fixeron chegar a súa solicitud, a súa petición, en eso están as concellarías implicadas, facendo un pouquiño un estudio, unha recopilación de todos eses cartéis ou deses ámbitos que serían necesarios. Gracias. Grazas. Algún comentario? Votamos, pois, votos a prol desta moción. Todos. Señora Río. Ben, empezarei pola moción onde solicito a comparecencia do señor alcalde ou concelleiro delegado da Policía Local para que comparezca neste pleno para explicar todo o relativo ao proceso selectivo das dúas prazas da Policía Local de Gondomar. Non vou repetir aquí o argumentario que xa se falou no pleno anterior, verdade? Non vou a repetir todo o proceso que houve tanto da praza de oferta de emprego público do 2011 como a oferta de emprego público de 2013. Lo que parece evidente é que, visto a situación na que está hoxe en día o expediente, visto a renuncia do tribunal, visto o expediente administrativo destas dúas plazas, pareceme máis pertinente que nunca traer aquí esta petición de comparecencia para que vostede explique todo o procedemento selectivo ata o día de hoxe ou cando comparezca relativo ás dúas plazas da Policía Local. Grazas. Algún comentario, señor Ferreira? Grazas. Nos esta moción considerámosla necesaria, oportuna, todo o que sea dar explicacións sobre cualquier cuestión que este baixo cualquier dúbida, para eso está o goberno. Tamén decirlle que non só en relación da Policía Local, respecto á intervención que tuvemos o outro día, sí que é certo que hai novedades desde entón. Eu creo que este expediente xa non deberíamos concretando. Vai ter que vostede, pero non é que lle diga eu o que ten que facer, pero vai ter que vostede empezar de novo con todo o proceso, porque sabe que hai unha sentencia do Tribunal de Justicia da Unión Europea, a 416/2014, do 13 de noviembre, que anula o requisito da edade. É dicir, agora xa non se pode pedir edade para a policía, nin Garda Civil, Policía Nacional, o cual este proceso tambalea, ten que empezar vostede de novo. Eso foi a raíz dun contencioso presentado do Tribunal de Justicia de Oviedo. A modo de exemplo, eu sei que a propia Academia Galega de Seguridade xa acordou a todos os alumnos que tiñan en proceso de formación, como os 23 policías locales de Vigo, mandalos para a súa casa, suspender a formación. Un exemplo máis claro temos o Valmiñor, o policía que estaba facendo as prácticas e demais en Bayona, que tamén o propio alcalde o chama para que abandone a academia, porque é a decisión que toma a Consellería de Interior. Despois desa sentenza hai un antes e un despois, o cual obliga xa a que todos os requisitos de procesos selectivos non vayan supeditados á edade. Despois vendrá outra que vai a ser da altura, que tamén está pendiente, pero o cual eu, se me permite o meu consello ao respecto, o mellor que pode facer, asesórese ben cos seus técnicos e que a propia Xunta de Galicia, que ten as competencias de coordinación de policías locales, empezar o proceso selectivo de todos e obviar ese requisito da edade. Porque por onde van a ir? Porque de outra forma, xa incluso os que están da propia academia ca oposición aprobada, xa se decidiu eso, imagínese vostede que non empezou ainda co proceso selectivo. Entonces, pero bueno, a comparecencia sí que está ben, por lo menos para decir
A ver, non sei se quedou grabado, pero bueno, da igual. Que digo que a intervención sempre está ben, polo menos para facernos e para decirnos que decisión vai a tomar o Concello e o alcalde como xefe de personal en relación a este punto e ao acatamiento da sentencia. Grazas, nos vamos a votar a prol da comparecencia. Señor Gómez. Simplemente decir que, bueno, neste caso que vou a votar a prol neste punto, todo o que sea información, comparecencia é importante, todo canto máis información, neste caso, o que dixo antes, que vou a votar a prol desta moción. Nada máis, gracias. Moi ben, gracias, señor Costas. Para nós, evidentemente, o voto vai ser en contra porque para ser coherentes co voto que no seu momento fixemos. Non vamos a cambiar. De todos os xeitos, efectivamente, de outro día a hoxe cambian algunhas cousas. Pero bueno, esta moción xa estaba debatida. O que cambia efectivamente é o que nos estaba explicando, comentando o señor Ferreira, e hoxe mismo comentando, bueno, xa levamos varios días falando deste asunto, o secretario e eu, pero hoxe mismo me decía que se o acto que temos en marcha se finalizara, probablemente sería nulo de pleno dereito, irrecurrible. Entonces, que estaba analizando dúas opcións, por respecto, xa yo informo agora, se o próximo día o traemos como un punto do día, pois espero xa destas dúas opcións saber cal é o camiño. Pero bueno, en principio o que me decía o secretario, que me recomendaba, me asesoraba, era que por parte da Xunta terán que cambiar a lei nos termos un pouco por onde iba vostede de justificación da idade tope para presentarse, si que a justifica, si que vai por aí, non o sei. Probablemente, se hai o tema da estatura, o mismo, non? O límite, eu entendo que teñen que justificar por que se pon un límite ou se deixa de poñer. A partir de aí, o secretario me decía que hai dúas opcións. A primeira opción, que sería a que vostede decía, que era retrotraer o proceso e adecuarse a esa lei, en caso de que se modifique, bueno, vamos a supoñer que se vai fazer así, ou as menos é a información que me deron de palabra dende a Xunta de Galicia, co cal o proceso hasta ahora feito habería que eso rematar ese expediente e non valería, habería que volver a empezar outro. Ou habería outra opción que sería deixar todo como está e permitir ou deixar volver a abrir o proceso para aquela franxa de idade ou de estatura, se for o caso, ou que sexa, permitir a esas persoas que estiveran en esas franxas que poderan acceder ao proceso de selección. E me dice o secretario que aínda non tendo claro unha opción ou outra, bueno, esta opción dúas se basa na lei, eu vou decir exactamente o que me dicía, 30/92, artículo 66 de conservación de actos y trámites. Efectivamente, bueno, por eso isto era unha primeira, digamos, apreciación de que facer. Bueno, se votan vostedes que viñamos aquí, nos iremos por aí a explicar, eu pedirei claramente ao secretario que me informe por cal é a opción, tendo en conta, efectivamente, que hai unha modificación da lei que permita seguir co proceso e non estar nunha inseguridade xurídica que seguro que estaríamos, porque a persoa que interpuso o recurso en Bayona, precisamente, tamén alegou aquí, en Gondomar, a mesma persoa, por lo cual entendemos que o proceso non iría en música. Bueno, pero bueno, nos, lóxicamente, eu entendo que xa lles estou explicando, pero bueno, non quita que no próximo pleno, se temos claro, o secretario tenga ben informarme cal sería a opción máis conveniente, pois eu já traslado aquí sin ningún tipo de problema. Votemos, pois. Quere falar algo, señor del Río? Diga vostede. Ben, grazas, señor alcalde. Vamos a ver, escoitado o que escoitei aquí sobre que se algo cambiou dun
unha vez de hai un mes para aquí, ou non, ou se vostede por coherencia debe de votar en contra, e para que vostede, dado que parece que hai maioría para que vostede compareza, e para que teña claro, e máis a raíz do que vostede acaba de dicir, ou da alusión ao artigo 66 da Lei 30/92 sobre conservación de actos e trámites, cecais é o momento de decir unha serie de cousiñas e explicar por que estamos onde estamos. Aquí temos un procedimento aberto de dúas prazas de policía local. Unha é unha oferta de emprego público do 2011. Outra, unha oferta de emprego público do 2013. A oferta de emprego público do 2011 apróbase o 11 do 11 do 2011. E a lei, no seu artigo 70, vou acoller o artigo para non equivocar, di o seguinte: realizada a oferta de emprego público, en todo caso, a execución da mesma deberá desenrolarse nun prazo improrrogable de 3 anos. 2011-2014. Empecen vostedes a facer contas. Esta praza foi alegada, foi no seu día suxeita dun recurso de reposición por parte dun sindicato porque se convocou esta oferta de emprego público sin a mesa de negociación correspondente. Recurso de reposición da oferta de emprego público de 2011, vostede pon cada rara e eu, si quere, le facilito o recurso do sindicato. Que, por certo, o seu goberno aceptou ese recurso de reposición e convocou a mesa de negociación. Por lo tanto, non me poña cara. Ben, esta oferta, repito, 11 do 11 do 2011. Houbo ese recurso, houbo que sustancialo, vostedes olvidaron desta praza e decidiron continuala o 13 do 2 do 2012. Por acordo da Xunta de Goberno Local de 14 de febreiro de 2013, a Xunta de Goberno decidiu retirar unha proposta súa, é dicir, unha proposta da alcaldía, ata que fora sometida a fiscalización, dado que non constaba ningún tipo de informes ao respecto. Nesta acta da Xunta do Goberno Local consta citado o artigo 70, este que acabo de lerlles a vostedes da Lei 7/2007, donde fala do prazo improrrogable de 3 meses para a execución da oferta de emprego público. É dicir, e di o acordo da Xunta de Goberno Local, rematando dito prazo o 11 do 11 do 2014. É dicir, que en febreiro de 2013, quedando todavía todo ese 2013 e todo 2014, vostedes tiñan moi claro, porque son responsables de saber o que votan, por opción ou omisión, tienen que ter moi clariño, vostedes tiñan moi claro que lle quedaban 2 anos por diante para executar esa oferta de emprego público. Ben, sometida a fiscalización esta proposta da alcaldía, emítese informe desfavorable.
porque a tramitación carece por omisión dos trámites ou requisitos de carácter esencial. Data do informe 11/3/2013. Primeiro, vayan vostedes, recordo, señor alcalde, que tal vez sería ben que collera o bolígrafo e fora anotando a cantidad de reparos que teñen este expediente. Este é o primeiro. É dicir, hai unha proposta súa, a Xunta de Goberno pide que se fiscalice e o primer informe é contrario. A maiores é o típico informe contrario que paraliza o procedimento ata que se subsane. Moi ben. Un novo informe de intervención de data de 21 de marzo de 2013 volve a emitir un informe desfavorable a esta oferta de emprego público do 2011 e a modificación que quería vostede facer. Por que? Por omitir trámites e requisitos de carácter esencial na súa tramitación. A maiores, neste informe se destaca que non hai a respecto un informe da Secretaría do Concello. Informe de 19 de abril de 2013 da Secretaría do Concello sobre a oferta de emprego público de 2011. Informe desfavorable. E vamos á oferta de emprego público de 2013. Se inicia o 26 de abril do 2013. A relación de prazas vacantes é unha. Garda Municipal. A Xunta de Goberno Local, na sesión ordinaria celebrada o 10 de 5 de 2013, aproba esta oferta de emprego público. Informe dos servicios xurídicos. Desfavorable. Por omisión de carácter esencial, de requisitos esenciais, entre outros, o incumprimento do obxectivo da estabilidade orzamentaria, que o di ben clariño para as ofertas de emprego público que teñen que cumprir a Lei de Estabilidade Orzamentaria tanto no exercicio anterior como na altura cando se convoca esta plaza. Va outro informe desfavorable. Non consta a esta altura informe tampouco de Secretaría. A Xunta de Goberno Local en xuño de 2013 acorda revocar o acordo da Xunta de maio, levantar o reparo de intervención municipal sin solicitar informe de Secretaría e aprobar a oferta de emprego público de 2013. Por resolución da Alcaldía de 7 de outubro de 2013 se aproben as bases de convocatoria para a provisión desta praza. O 11 de 11 de 2013 remítense para a súa publicación as bases da convocatoria. Hai un recurso a estas bases. O 27 do 12. E sabe vostede cal é o recurso que lle fan estas bases? O límite de idade. E sabe que fai o Concello? Rexeita o recurso. E sabe que pasaba no mundo xurídico xa daquela? Que había unha sentencia do Tribunal Supremo donde para os corpos da Policía Nacional decía de que o límite de idade no tramo superior vulneraba o artigo 14 da Constitución e, por tanto, era nulo de pleno dereito. Daquela altura. Vostedes, obviando isto, obviando esa sentencia do Tribunal Supremo da sección séptima de 21 de 3 de 2011, vostedes non modifican as bases e rexeitan este tema. Ben, isto é o que temos aquí. Temos dúas convocatorias do oferzo público con informes desfavorables dos servicios xurídicos do Concello, de todos os servicios xurídicos, cando non a omisión de algún caso dun mesmo, e vostede, e con un recurso donde lle di, cuidado, hai este tema. Curiosamente, nun dos
informes donde se fala das bases, non da oferta de emprego público, das bases, xa se di, non pode haber límite superior. Vostedes, caso omiso. Con estes antecedentes da convocatoria de dúas ofertas de emprego público con informes contrarios, con estes antecedentes, o en xaneiro de 2014, a Xunta de Galicia, Vicepresidencia e Consellería da Presidencia, Administracións Públicas e Xustiza, chega un escrito que di: tendo coñecemento esta Dirección Xeral de Administración Local da convocatoria de varias plazas da Policía, aos efectos de convocar o debido cumprimento da legalidade deben remitir informe do Concello dos Servicios Jurídicos. Evidentemente, se lle manda o informe que pedía a Xunta de Galicia. Se lle manda o 28 de febreiro de 2014. E vostede, en maio, pide a Xunta, que todavía non contestara, que remitan escrito de autorización para continuar coa tramitación do procedimento. E a Xunta, digamos que a volta de correo, 15 días despois, mándalle un escrito que lle di: logo de remitir o informe aos efeitos de comprobar o debido cumprimento da legalidade, no devandito informe acredítase o incumprimento da estabilidade orzamentaria do exercicio 2012 e impide a convocatoria das prazas da Policía Local. Entendemos, polo tanto, que con este informe o Concello procedeu a paralizar o procedemento de contratación. Entendemos que con este informe o Concello procedeu a paralizar o procedemento de contratación. Ben, vostede, inasequible o desalento, solicita informe o Ministerio e a Abogacía do Estado pedíndolle autorización para continuar, a ver si se podían convocar estas plazas, e a Abogacía do Estado requírelle o informe que lle mandou a Xunta en maio, que lle acabo de ler. Vostede a día de hoxe non ten autorización do Ministerio, a autorización que pediu o Ministerio para seguir co procedimento. Ben, o 7 de novembro de 2014, é dicir, cunha praza caducada e con outra praza que non se podía convocar porque era ilegal, vostede emite unha resolución de alcaldía onde aproba a listaxe de admitidos e excluídos, nomea un tribunal e a data do primeiro exame. Ben, gustaríanos saber nesa comparecencia que vai vostede a facer, que xa non a temos neste pleno porque vostede se negou no anterior a dar explicacións aquí, incluso se me acusou a min aquí de manchar o honor do Concello de Gondomar, incluso se dixo de que o expediente estaba impoluto e que como moito habería unha falla de diálogo para ver se o tribunal, que agora falaremos do tribunal, accedía ou non accedía antes de nomealo. Pois resulta que o expediente nin estaba impoluto, como aquí se está mirando, nin evidentemente se cumprían os requisitos mínimos. Vostede é un temerario. Vostede actúa na administración municipal como se fora unha empresa da súa propiedade. E lle repito unha vez máis que non. Vostede, en este momento, ten unha praza caducada e outra praza que é ilegal. Ten 6 informes en contra das ofertas de emprego público, ten unha advertencia da Xunta para que non continúe co procedimento e ten unha falla de autorización do Ministerio que vostede mesmo pediu.
vostede me está aquí dicindo que cambiou porque hai unha sentencia prexudicial do Tribunal de Xusticia Europeo do límite de idade. Pero que broma é esta? Vostede terá que contestar a todo isto. E terá que contestar, espero, con algo máis que non seña eu creo que. Porque o eu creo que aquí xa non coa. Por lo tanto, espero que conteste ou desminta as afirmacións que eu estou facendo aquí. E se hai algún informe favorable, que o diga. Que non seña as bases de contratación, que sea a oferta de emprego público. E se hai autorización do Ministerio para sacar as plazas. E se hai, ou non, a advertencia da Xunta de Galicia que lle estaba dicindo claramente, negro sobre blanco, que vostede non podía continuar co expediente. E sabe por que había unha praza, a día de hoxe hai unha praza caduca, a da oferta de emprego público de 2011, porque vostede, a nivel político, é un inútil e un incapaz. Tuvo 3 anos para convocar... Pare aí, eu non lle permito, non quero que me chame absolutamente nada a nivel personal. Acabo de decir a nivel político. Lle digo, non lle permito. Eu non quero debatir con insultos a nivel personal. Lle pido, por favor, que os deixe. O que queira a nivel de xestión, o que vostede queira. Pero a nivel personal, eu non o quero. E lle pido que vostede non o faga. Eu estou totalmente de acordo co que vostede acaba de decir. Pero se me escoitara, se algunha vez escoitara, se algunha vez abrira as orellas a algo máis, sabería que lle acabo de dicir que a nivel político vostede é un inútil e un incapaz. ¿Dónde está o nivel personal? Yo acabo de decir a nivel político. ¿Quere que está grabado? No distraiga a atención con un debate que non tenga conto. Da igual, ineficacia e ineficiencia. Llevar a eso, non teño problema, non me vou a enredar en esa discusión. Non me va a meter polo camiño onde vostede quere. Hai unha ineficacia e unha ineficiencia, e por eso caducou esa plaza. Tuvo 3 anos e ao principio de 2013 se lle dixo que esta plaza caduca a finales de 2014. E sabe vostede por que a oferta de emprego público do 2013 é ilegal? Porque vostedes preferiron malgastar os cartos públicos ou contratar un crédito e entrar en verdade no descontrol de contas que hai, non cumpriron o obxectivo. Por certo, todavía non dimitiron, nin reembolsaron os 232.000 euros de sesuro, señor alcalde. Por esas cousas, por non ter conta das contas municipais, vostedes non cumpriron, verdade, a estabilidade orzamentaria. E por estar máis pendentes dunhas cousas que doutras, agora vostede non pode convocar esa plaza. Unha necesidade moi real do Concello de Gondomar, como é a dotación da Policía Municipal. Esas cousas terá que falar vostede cando teña ben, e non do que vostede quere falar. En canto a acusación, que tamén se me fixo aquí, agora, mire, o tribunal, hai 3 tribunais. Hai oficial, hai un, evidentemente, o que vostede nomeou. Pero hai unha proposta de febreiro que consta no expediente feita polo concelleiro delegado da Policía Local, que non é a mesma. Polo camiño, sí que se falou cos funcionarios municipais e houbo, digamos, outra proposta de tribunal. E houve unha terceira, que tampouco se levou a cabo, e unha terceira que a que se nomea inmediatamente dimite. A mesma data e o mesmo formato. Todo isto terá o que explicar, señor alcalde. E, dende logo, terá que explicar por que vostede, por ineficacia e ineficiencia e por falla de control dos cartos de todos, que vou a decir así de suave, vostede deixou caducar unha praza e non pode convocar a de 2013.
Espero que conteste a todo isto, señor alcalde, e ten un mes, dende logo, para reflexionar. Voullo decir, non só vou a pedir, estou pedindo a comparecencia vostede aquí, sino que eu levarei este expediente á Fiscalía. E o gallá me digan que nin sequera se admite a trámite, porque é manifesta a responsabilidade política, evidente a responsabilidade administrativa e pode haber unha posible responsabilidade penal que non son eu quen ten que sustanciar. Espero que a súa comparecencia explique todo isto. Grazas. Moi ben, se vai levar vostede o expediente á Fiscalía, vamos a esperar a que diga o xuiz o que teña que decir. Para que vou a esclarecer eu aquí nada? Digo eu. Xa esperamos ese momento. De feito, se o expediente está en Fiscalía, sepa vostede que non penso decir nada aquí. Entonces, non estou falando. Teña claro o que vai facer para que eu tamén me coloque. Se vai a estar en Fiscalía, que sepa que eu non penso declarar aquí absolutamente nada. Ben, vostede está falando do expediente, pero a realidade non só está nos papéis. No seu momento, no 2011, se fixo unha oferta pública de emprego para 2 plazas de policía. Unha era un policía e outra para o que na RPT ven como xefe de policía. Por qué? Porque eran as plazas vacantes en aquel momento. Non había outras plazas vacantes. Claro, isto falado pois cos responsables da policía, entendían que non tiña moito sentido a plaza do xefe de policía. O sea, a plaza de xefe de policía ou a plaza de inspector xa existe como tal, ainda que os está aquí sentado non está ocupando ese tema por unha cuestión de excedencia. E por outra parte hai unha plaza de cabo. Pero eran as plazas vacantes. Por unha desgracia dos policías, pois apareceu outra vacante. En aquel momento, pois que a secretaria do Concello, que en aquel momento estaba ocupando a función, pois falei de ver a posibilidade, por certo, sempre se negociou, non sabía, que xa non me lembraba de que na primeira oferta non se fixera a mesa de negociación que hubo que facela despois, pero sei que efectivamente sempre se levou a negociar cos sindicatos e que os saiba hasta agora nunca puseron ningún problema unha vez que se falaba con eles e se negociaba nesa mesa. Vimos a posibilidade, a vista de que entonces había outra plaza de policía vacante, de cambiar a plaza de xefe de policía por plaza de policía que non fora xefe de policía da vida. E así se fixo. Efectivamente, o mismo día que íbamos a negociar ca mesa de negociación, iba ca secretaria, o interventor en aquel momento do Concello fixo un informe negativo, desfavorable a ese cambio. Bueno, estamos ali. A min, efectivamente, con bastante temeridade, pero co feito, coa idea de intentar dar un servicio, decidí que había que seguir co proceso. Eso, vostede falaba das datas, efectivamente, debeu ser por o que vos decía vostede, agora mirarei eu tamén o expediente de cara á miña comparecencia, en marzo do 2013. En abril do 2014, a secretaria do Concello ten unha nova plaza en marcha deste Concello para ir a outra. E ven un novo secretario que dice, ou asesora, ou justifica, ou informa que esas 2 plazas do 2011, a plaza de xefe a outra plaza, que se modificou cambiando a plaza de xefe por unha plaza normal, non podía facerse así. Que había que sacar unha nova oferta de emprego, unha a deixar a do 2011 con a plaza de policía e sacar unha nova no 2013 con outra plaza de policía. Teño que lembrarse
que en eses tempos tamén o Goberno da Nación non permite, daquel ano 2011 era o cupo que nos permitía sacar como plazas, permiten unha porcentaxe sobre a plantilla, neste caso do Concello, e no 2013 ahora non me lembro exactamente como estábamos en canto a o que nos deixaba sacar como oferta de empleo público. Ben, hai esa modificación que é o que nos informa o secretario, entonces, bueno, pues mudamos precisamente a oferta, é dicir, por unha banda a plaza de 2011, por outra banda a plaza de 2013. O interventor daquela sigue opinando en contra, por isto que lle estou dicindo das leis do Estado, pero entendíamos que é un servicio esencial que hai que seguir con el hacia adiante. E bueno, en esa estamos. Posteriormente, confío que usted me decía... Sí. Efectivamente, lle pedimos permiso á Xunta de Galicia. E efectivamente nos envían ese papel que vostede dice, pero ese papel dice outra cousa máis despois, que non obstante, eles, non sei exactamente as verbas, haberá que miralo ben, non son competentes, pero, por tanto, que lle pidamos permiso ao Goberno da Nación. E o que facemos? Lle pedimos permiso. E, efectivamente, a día de hoxe non deron o permiso. Nin o deron, cuidado, nin non o deron. Nin non fixeron unha cousa, volvemos á física cuántica, nin o contrario. Nin materia, nin antimateria. Bien, eso foi o que pasou. Non foi escándalo ningún. É dicir, non temos o permiso, pero tampouco temos nada en contra que nos diga que non podemos seguir co proceso. Nos necesitamos os policías. Por tanto, a vista de que pasa o tempo e non dice nada, seguimos co procedimento. E ata hoxe. Ata hoxe. Que vostede considera que isto hai que elevar a Fiscalía, que hai un delito penal? Adiante, leveo. Tamén lle digo claramente, eu comparecerei aquí ao próximo pleno se vostedes así o deciden, pero se efectivamente hai esa denuncia interposta, teña claro que non penso decir nada. Votemos, pois, esta moción. Votos a prol da comparecencia para o próximo pleno? Ai, sí, diga. Pensei que esa non quería decir nada máis. Ben, espero, señor alcalde, que visto, o teña vostede bastante claro cando veña vostede a comparecer aquí. Porque, de novo, me quedei con dúas frases. Súas, sí, dúas palabras, non dúas frases. Entendemos que, e iso que lle pedín encarecidamente que non usara, e temeridade. Resume bastante as claras cal é a súa forma de gobernar. Grazas. Grazas a vostede. Algún comentario máis? Votemos, pois. Que o que votamos? Votos a prol da moción de comparecencia do Concello Delegado da Policía do Alcalde. Votos a prol. Votos en contra. Señor del Río. Ben, a seguinte moción tampouco vou ler o texto na súa totalidade, é un tema que creo que todos temos claro. Creo que, non sei se foi onte ou hoxe, saliu este tema na prensa. Temos un tema que é a recollida do lixo de Gondomar. Vostede, señor alcalde, usa, e espero que non o faga máis en adiante, o seu cargo
xa lo dixen en máis de unha ocasión, para boicotear esta institución municipal e en concreto o pleno. Houve un recurso sobre un acordo lexítimo deste pleno porque foi adoptado por maioría e houve un recurso lexítimo que se interpuxo en tempo e forma e o órgano competente para sustanciar ese recurso é este pleno. Contra o primeiro acordo, e non sei por que razón, algún día terá vostede que explicar, non o quiso traer aquí. A pesar de contar cos informes que vostede pediu para dilatar o asunto. E me obrigou, 8 meses despois, a solicitar que se incluíra na seguinte orden do día, que aí si é o único vostede, o único con competencia para facer a orden do día. Coas salvedades, que non vamos a enumerar aquí, dos plenos da orden do día dos plenos extraordinarios. Vostede é o único competente. E vostede estaba obrigado a traer ese recurso de reposición para que este órgano, que é o competente, o sustanciara. E vostede negouse a iso. Cando nun acto sorprendente, vostede, 8 meses despois, trouxo outra vez o convenio coa Diputación, donde declaraba incompetente a este Concello, coas consecuencias que todos vimos, da falta de competencia. Despois aquí hubo moitas mocións a respecto do tema da taxa do lixo, do 2014, do 2015, e do seu argumentario, despois de decir que o Concello, e o señor Gómez, que tamén o dixo, que non íbamos a perder competencias, e nos daquelas lle decíamos, nos van a atar de pés e mans para que nos podamos decidir sobre os impostos dos cidadáns que nos elixiron. O argumentario foi que como eso estaba delegado na Diputación e como se incumpría o plan de axuste e o plan económico financiero e todas esas cousas que vostede ten tan boas pola súa xestión económica, verdade? Dixeron que non éramos competentes e que non se podía facer. Tendo aprobado o convenio e licitado o servicio pola Diputación, sorprendentemente e aparecendo no anexo desa licitación o Concello de Gondomar como adherido, e polo tanto dentro do límite, dentro da baremación que as empresas tiñan que facer a hora de concertar este servizo, trae vostede a pleno un convenio modificado en partes sustantivas, reforzando todavía máis en moitos aspectos a falla de competencia, a incompetencia deste pleno e do goberno municipal para xestionar o servicio de residuos sólidos urbanos e as súas derivadas. E se aproba tamén legitimamente cos votos da maioría absoluta da corporación. E vostede fai dúas cousas de entendemos, para que me entenda. Unha, di que por ese mesmo acto decae o recurso de reposición o que xa se entende sustanciado, e por outro lado, cambia un convenio que afecta a unha licitación. Curiosamente, entre o primeiro convenio, o segundo e o recurso e os informes pertinentes, os técnicos municipales son rotundos, desfavorables, incumplen a legalidade. Pero vostede, temerariamente, vou usar as súas palabras para que non se me enfade, entende que os informes xurídicos do Concello só lle sirven cando están de acordo coa súa santa vontade, e cando non, se saltan. Ben, apróbase de novo ese sorprendente convenio aquí. Eu fago un recurso en tempo e forma ata hoxe.
venme obrigado a de novo solicitar ao pleno que vostede deixe de boicotear esta institución dende outra institución como é a alcaldía e que o plenario decida. Se ao mellor vostede ten maioría posiblemente para decir que non, pero vostede non nos pode furtar ese dereito e o está o facendo. A maiores se producen dous feitos en este tempo, verdade? Por un lado, vostede modifica de motu propio, e o dixo aquí, de forma unilateral a relación contractual con GESECO, a relación de contrato que tiña coa empresa GESECO, unha vez rematado o período de 6 meses, sin ningún informe xurídico negro sobre blanco. E máis, sorprendentemente, diría eu, chegou vostede a manifestar aquí que tiña unha aquiescencia verbal dun técnico. Bueno, debe de estar recollido nas actas esta sorprendente manifestación feita por vostede. E a cambio, vostede, a relación entre o Concello e a empresa e se modifica, non é que a prorrogue, que ao mellor estaba legitimado polo propio contrato administrativo que se firmou, sino que a cambia, e o órgano competente para cambiarlo é o pleno. E vostede a cambia. Primer feito destacable. Segundo feito, a declaración como deserta do licitación do servicio por parte da Diputación de Pontevedra. Parécenos razonable que tal vez vostede debería explicar a este plenario se ten a ben, porque non sei se ou non será verdad, ou se aparece tamén na prensa ou o seu onte, que vostede parece ser que queren rescatar as competencias, romper o convenio da Diputación, perder un ano cando nós lle dixemos o que había, hai máis de un ano, e vemos dicindo como estaba isto e como deixaba vostede o servicio do lixo aquí, e vostede fixo caso omiso, verdade? E agora estamos onde estamos. Un ano despois, non hai convenio, hai un cambio nas condicións do contrato da empresa e hai unha decisión do pleno furtada a este mesmo. Por todo isto, señor alcalde, lle volvo a traer esta moción que cando menos resultaría innecesaria nun procedimento democrático normal, verdad? Para a aprobación do pleno, para que o pleno acorde instar ao señor alcalde a que inclúa na orde do día do seguinte pleno a celebrar por esta corporación municipal a resolución por parte desta corporación do recurso da reposición citado na moción relativo ao acordo do 2 de outubro de 2014 sobre o convenio marco de colaboración entre a Diputación de Pontevedra e os concellos da provincia cunha poboación inferior aos 50.000 habitantes. Grazas. Grazas. Comentarios. Señor Ferreira. Grazas. Ben, por suposto que vamos a apoiar a moción, non só apoiala, senón incluso axudar a defendela, non é porque non hayan defendido ben. Porque vostede, a verdade é que o dereito administrativo é que lle dá unha patada todos os días, é que os salta a torera, a verdade é que sí. Cando decía vostede, non me chames inútil personalmente, vostede moitas veces que a súa actitude non nos está chamando a nos, e sin embargo non nos enfadamos, porque isto é un órgano colexiado serio de representación veciñal, e traemos cousas moi serias como aprobar ou non un camiño. Tranquilidade, amigo, non se poña nervioso, que ainda acabo de empezar. Que digo, porque as cousas hai que encaixalas, moitas veces non fai falta non só firen as palabras, senón os xestos e as posturas, a ironía, o desprecio, a desatención. E eu verdadeiramente, dirá vostede que é un problema meu, pero non o é, sí que me considero vulnerado ou me sinto mal cando estou aquí falando, porque parece que estou falando de cousas que non ten nada que ver
co escenario que temos aquí, nin cos 12.000 ou 16.000 habitantes que hai fora. Entón, esa é unha anotación. Ben, me parece correcto isto, non sei se vai a facer ou non, se vai a incluir ou non. Eu tamén, conforme vamos avanzando, moitas veces non sei nin como actuar, porque unhas veces se hai unha vara de medir, logo hai outra. A pregunta é, estamos en esa fase onde as mocións se poden enmendar ou non? É unha pregunta, porque a mí me gustaría, co permiso de outra parte, se podera enmendar, senón despois levaría como moción de urxencia. A mí me gustaría, co respecto desto, vostede, ou senón, o señor concelleiro, que comparecera con esa energía que o caracteriza, aquí, diante de todos, e que nos explique como está a situación de Geseco, a recollida do lixo, etcétera, etcétera. Mire, a verdade é que hasta incluso cando alguén lle bota unha man, co tempo queda mal. Falo do señor Gómez, despois de todo o esforzo que fixo en apoiar o convenio da Diputación, de o desgaste político que o pobre home levou, e tal, ven vostede agora e aparece da prensa e dice, vou a romper as relacións co meu primo da Diputación, xa me podes dicir, ese convenio tal, e se fai falta tiramos pa diante nos solos e demais. O cual eu entendo que Manolo Gómez, cando lee esa noticia, debe decir, este home podía avisarme, pero bueno, son cousas miñas, pero que me ven á cabeza, porque desde logo a nota de hoxe é decir, se collemos a nota de prensa é que vostede debería automáticamente, ou o seu responsable de área, comparecer e explicarnos que vai a facer co problema do lixo, non? Porque, hombre, ben é certo que usa un medio accesible para todos, pero dunha maneira que queda moi escaso, non? Acaba o contrato de Geseco, hai unha prórroga de 6 meses, acaba esa prórroga, vostede chega aquí e dice que hai un contrato verbal con unha empresa, non sabemos que contrato verbal, dubidamos da legalidade dos contratos verbales dentro da administración, agora anuncia que vai a deixar o convenio, que vai a ir por libre contratar o servicio con outros. Bueno, un verdadero despropósito. Isto é un despropósito total. Cada vez que alguén se fixe en esa foto, os feitos, e nunca mellor dito, eu creo que lle podía servir de eslogan para a campaña, falan os feitos. Porque a verdade xa di todo. Entonces digo, non sei se se pode enmendar, solicitar a comparecencia do responsable de área ou do alcalde para que explique esta situación, e se non, acto seguido, de maneira verbal, porque non hai nada que o diga que o tiña que facer por escrito, presentaré unha moción de urxencia. Non hai. As mocións poden presentarse verbalmente. Aquí do pleno, de urgencia. Non ten por que ser por escrito. Lea o ROF. Entonces vou a facelo. Vou a presentar unha moción de urxencia, reiterando o que acabo de decir, argumentando, ademais, nunha exposición de motivos, o despropósito que estamos padecendo ca recollida do lixo, as novas que nos aparecen día sí, día non, sometemos isto a urxencia, espero que pase, e aprobamos a súa comparecencia. Entonces ten dúas maneiras de actuar. Incluir este punto da moción facelo vostede voluntariamente, ou estar 10 minutos máis e presentar unha moción de urxencia sobre o tema. Moitas grazas. Señor Gómez. Vamos a ver, eu sobre o punto que nos trae aquí a moción do señor del Río sobre o recurso de reposición que, según dice, está presentado con toda a legalidade en tiempo e forma, pois que se exista, pois sí que tamén estou de acordo que se trae aquí ao pleno, que simplemente manifestar que vou a votar a prórroga deste punto. Contestando ao señor Ferreira así superficialmente sobre o tema do esforzo do convenio da adhesión, non foi un esforzo, foi un convencimento total. Convencimento total, o señor Ferreira está equivocado, pero iso só discutimos no seu día cando tocou. E bueno, isto por las noticias da prensa dos do goberno, posiblemente leve voltas, agora o recurso do señor Pauliño, o estudiaremos, que tendrán que traer a pleno porque vai salir apoiado por maioría, estudiaremos o tema. As cousas hai que miralas como van indo. Chegado o momento, si mirar.
antes foi convencimento total da forma que se propuñe que non vamos a entrar outra vez nese debate agora. As cousas as miraremos como se poñen e como son millores o Concello de Gondomar, que é o único que Gondomar, e os gondomariños, nada máis. Manifestar outra vez que eu xa dixe, como o voto vai ser a prova, señor del Río. Muchas gracias. Grazas. Nos para nada queremos, ou dende logo quero quitarle competencias ao pleno, que le dice a vostede que eu escrito para nada, dende logo non está na miña intención ou na miña vontade. E nós tamén vamos a votar a prol deste punto, porque, bueno, entendemos que efectivamente hai un recurso de oposición, hai dúas maneiras de resolverlo, pero quen é competente é o pleno. Unha é por silencio e outra é, pois, traendo aquí a resolverlo. Con respecto ao que pasa co liso, efectivamente, vostede introduzo dúas variables que son, efectivamente, a situación que eu decía, porque eu te chamou a periodista inadecuada, non sei cal sería o objetivo, lóxico, non? Que, bueno, pues que hai unha prórroga, logo outra prórroga, e agora estamos en un período, pues, que en teoría tamén debería ser prórroga, pero bueno, si non se hubiera declarado deserto o concurso da Diputación, pois agora estaría, supoño que a Diputación ou unha empresa facendo a recollida do liso, e deste xeito pois non. Por tanto, estamos en esa situación, vou chamala inadecuada, de prórroga. E efectivamente, eu xa lle solicitei un informe tanto ao secretario como a interventora para asesorarme exactamente na situación na que estamos en este instante. Por outra banda, a vista desa situación, un pouco me reafirmo no que decía, no que dixe na prensa, que creo que recollo que eu dixen. A vista de que, efectivamente, o concurso da Diputación está deserto, tampouco, ainda que nos comunicaron este feito, eu xa o sabía, pero bueno, non lo comunicaron de maneira oficial, creo que se comunicou onte ou antonte, pero non nos dicen que van a facer. Entonces eu creo que a vista de nosa situación eu poñerei en marcha nas parte que a mí me compete, e se compete o pleno, donde sexa, o traerei a arreglar esta situación que entendo que é inadecuada. Me parece que o máis doado de facer é un concurso, e esa é o que eu penso que debemos facer, é dicir, bueno, non ten culpa nin o señor Gómez, nin eu, nin entendo que nadie, de que o concurso fora deserto, quedara deserto, pero bueno, esta é a situación na que estamos. Que podería terse feito fai un ano, pois sí, pero bueno, este pleno decidiu ir por outro camiño, e o decidiu o pleno. Bueno, a vista de que hai un concurso deserto, pois non nos queda máis remedio, e a vista de nosa situación, eu entendo que o mellor camiño ahora mismo é facer ese concurso. Tamén lle pedín ao secretario que me asesore en ese punto. E bueno, efectivamente compareceremos, non? En principio incluirei no próximo día, no pleno de febreiro, este punto de resolución do recurso de oposición. Bueno, o incluirei, pero ademais nós vamos a votar a prol de incluirlo. Queren algún comentario máis? Sobre a marcha comparecerei tamén para explicar todo o que sexa necesario ao respecto. Máis comentarios? Señor Derby. Ben, entendo que non está na nosa intención ou vontade boicotear. Entendo, pero o fai. Pero como vostede entende que non, pois estupendo. É dicir, vostede non trae aquí o recurso
porque non quere, ou porque lle dixeron que non o trouxera, a mellor, e vostede despois di que non boicotea, pero de feito o fai. Pero vostede entende que non. Quédome máis tranquilo, señor Guitián. Se vostede entende que non, créame que quedo máis tranquilo. Bueno, agora acabamos de descubrir unha nova situación administrativa que é a inadecuada, que é a prórroga da prórroga da prórroga. É unha innovación teórica do dereito administrativo que espero que lle traia rendementos como copyright, porque está ben eso de situación inadecuada dunha prórroga da prórroga da prórroga. Moi ben, estupendo. Eu estou absolutamente de acordo en que compareza. Non hai ningún tipo de problema para modificar ou engadir e que apareza na punto de orden do día para saber si é o momento de facelo, creo eu. O procedimento é neste pleno. As mocións supoño que se podrán emendar, ou se non, en todo caso, pois que se solicite de urxencia. Parécenos pertinente, entre outras cousas, porque a explicación é pertinente e a duda me corroe. Pedinlle consello ao secretario municipal e a dúbida é, le valle facer caso? Porque, claro, dependerá de como este o entende. Entón, depende de como este o entende, lle fará caso ou non lle fará caso. Parece pertinente, señor alcalde, que vostede comparece aquí, que diga como está a situación e o camiño que a súa administración municipal e o seu goberno quere tomar, e despois os órganos competentes terán que decidir sobre eso. Correcto? Por lo tanto, eu non tería ningún convite de engadirle un punto á orden do día solicitando a comparecencia do señor alcalde para explicar a situación do tema do convenio ou da resolución ou o tema da recollida de residuos sólidos urbanos no Concello de Gondomar, para non ceñirnos exclusivamente ao tema do convenio, porque aí hai outro tema como a modificación das condicións que tamén deberían de entrar nesa comparecencia. Moi ben, gracias. Me dice o secretario que a moción non é emendable. Vamos a facerlle caso. Entón, señor Ferreira, ten que vostede presentar, que sí que me dice que de viva voz, a presentar unha moción de urxencia. Non obstante, eu xa lles digo que eu non teño inconveniente, pola miña parte, de paso que presentamos este punto de resolución de recurso e comparecer para explicar o proceso da licitación do lixo por parte da Diputación do Concello. Se lle vale así o meu compromiso aquí de palabra, a presenta. Moi ben. No, pero ahora vamos a votar esta. Votemos esta moción, por tanto. Votos a prol desta moción. Todos. Ben, quere vostede presentar, por tanto, unha moción de urxencia? Adiante. Para non ser reiterativo da exposición da urxencia e da moción que vou a pedir, pois decir que esta obedece primeiro a súa ausencia a nota de prensa publicada dos medios escritos, falo de Vigo, donde vostede deixa ou dice ou deixa entrever que está da tesitura de romper de alguna maneira ou desdecirse dese convenio ca Diputación para a recollida do lixo, etc., etc.,
o cual isto xenera unha serie de inquedanzas, primeiro da veciñanza e despois en nós como corporativos, que non deixamos de ser os que fiscalizamos a legalidade do goberno. Ben, vostede do seu momento, por as razóns que sexan, isto consideraban o mellor para Gondomar e acollerse ou adherirse a ese convenio. Nos, por decirlo, por activa e por pasiva non foi, sabíamos o que iba a pasar. Temos unha situación de un contrato do servizo de recollida do lixo que está finiquitado, incluído a súa prórroga dos 6 meses. Non sabemos, cando vostede dice que hai un acordo ou un contrato verbal ca empresa a que se refiere, nin canto cobran, nin como lle paga, se lle paga en A, se lle paga en B, se lle paga da man, se en cheque, é que non sabemos que acordo hai, se vai a ser un acordo vitalicio, se é temporal, se vale ese acordo. É dicir, a administración, os seus actos son reglados. Entonces partimos dunha base teórica errónea totalmente. Entonces vostede, dentro das súas prerrogativas que ten como alcalde, só lle falta aquele de legislar, que de momento non asume, pero en calquer momento acabará facendo leixes para todos. Creemos necesario que isto non o podemos perpetuar do tempo, e vostede ten que comparecer e explicarnos a situación xurídica deste asunto, e non só xurídica, sino tamén a situación da recollida do servizo, a ver se de repente nos vamos a topar con unha folga ou unha falla de recollida, o cual sería malo para usted en estas datas, espero que non, porque non son momentos para cometer erros, pero creemos necesario e urxente que vostede comparezca e nos dé explicacións claras e concretas sobre a legalidade do servizo, do contrato, de como está todo isto. Espero que vostede tranquilice non só a esta corporación, sino aos veciños de que todo está garantizado e dentro da legalidade. Por lo tanto, esa é a urxencia de un problema que non pode posporse do tempo. Votamos a urxencia. Está justificada a ausencia? Sí. Ben, ao fondo? Sí. Ben. Pero non podo preguntarle se está justificado o fondo. O fondo non o justificou todavía. Cal é o fondo? O fondo do asunto, digo. A ver, que quere que lle faga unha gugutatá? No, simplemente se xa justificou o fondo. Lle pregunto. Ben, votamos a ausencia, se xa justificou o fondo e non hai se non hai ningún comentario, votamos unha cousa primeiro e outra despois, é o único que lle estou preguntando. Eu creo que está justificado primeiro o motivo da ausencia e a necesidade e a ausencia da moción. Precisamente. O que eu dixen, se queres sigo, que eu canto máis cancha me dé mellor. Precisamente. Vamos a votar a ausencia desta moción, señores, votos a favor da ausencia. Todos. O fondo, co tema do fondo, algún comentario? Votemos, por tanto, o fondo. Votos? A Natalia non está. Claro, alcalde. Pois era o que lle preguntaba, se iba logo a justificar o fondo. E me dixo que non, así lle entendí. No, hombre, non entendeu usted ben. Por non deixalo quedar mal. Pois díganos. Primeiro se justifica a ausencia, unha vez votada a ausencia, se propón a moción e se aproba ou non se aproba. Por eso lle preguntaba se estaba justificado o fondo. Pois diga vostede o fondo. Justificada a moción, procede presentala e agora explicolle cal é a moción. A moción coincide co que xa fixen na miña exposición, que aproveitando a ausencia falei do fondo, por lo tanto quedou aclarado o fondo, máis a ausencia e a necesidade da unha e da outra, e vamos ao que vamos. Cal é a proposta? Pois mire, a proposta é que dada a problemática que hai e a ausencia urxentísimo do este asunto, pídolle ou propoño a esta corporación que se aprobe a súa inmediata comparecencia aquí e agora sobre este asunto, que explique que situación. Sí, porque non a pedir.
Hai algo que diga que non o podo pedir agora? Porque teño que pedirlo para o próximo pleno. Eu pido, e o pleno decide. Entón eu digo que comparezca agora, explique a situación de como está todo este problema do lixo, contrato, legalidade, etc. E como é tan urxente non podemos esperar un mes. Debe explicarlo xa, usted sabrá, se onte yo explicou a periodista, você tendrá capacidade e digamos, argumentos necesarios para explicárnoslo a todos nós, porque xa é dueño dos seus actos, iso espero creer. Entón, se un alcalde hoxe non é capaz de salir de isto e darnos unha resposta máis ou menos coherente, mal vamos, que ten que esperar un mes para xustificar esa intervención parca e curta sobre este tema. Ese tema ten que leválo vostede de calle porque o ten interiorizado, porque son os seus actos, porque goberna. Entón, que problema hai de que agora xa de unha maneira clara, ausente, concisa, nos diga como está a situación? Esa é a miña proposta. Comparecencia, aquí e agora. Moi ben, pois, algún comentario ao fondo? A proposta. Vamos a ver. Me remito que expliquei antes. Bueno, votemos, por tanto, votemos a moción de ausencia, o fondo da moción de ausencia do señor Ferreira. Votos a prol. Vamos a ver, eu me remito, eu creo que sería máis conveniente. É que eu tampouco sei moi ben como quedou. Votos a prol, por favor. Ali, acá, e nós tamén. Sí. Vamos a ver, para poderme comparecer adecuadamente necesito estudiar o expediente e poderlle informar adecuadamente. Que vostede me dice que o faga ahora, pois eu me remito que acabo de explicar fai un momento, despois da intervención do señor del Río. Me remito a eso outra vez. É dicir, o que expliquei fai un momento. Non necesito expediente. Me parece máis lóxico, a min, o pleno dentro de 3 semanas, me parece que de paso que vai un punto, vai o outro, ou poden ir xuntos, e entón comparezo a vista do expediente. O que xa lle expliquei fai un momento. Sí? Grazas. Digo eu que canto menos será capaz de decirnos que acordo verbal ten vostede con GESECO para que sigan recollendo lixo unha vez que haya finalizado o contrato e a prórroga do mesmo. Sí, efectivamente, é o que creo que o expliquei antes, en principio, que sigan recollendo o lixo cas mesmas condicións, co mesmo personal, co mesmo material e as mesmas condicións económicas que tiñan antes. Eso é o que eu entendo, o que eu fixen. Déixeme que me aclare. Dime vostede que acaba de contratar o servicio de recollida do lixo a GESECO. Eu non contratei nada. De maneira verbal. Xa estaba contratado. Mire, o contrato verbal tamén existe. Digo eu, porque é unha cousa que vostede di, non o dixen eu, dixen teño un contrato verbal, un acordo verbal. Entonces, primeiro, habrá que ver, para vostede existe o contrato verbal ou non existe o contrato verbal? Se non existe o contrato verbal, non o mencione. Non me enrede en temas legais, que vostede xa sei que é abogado e que sabe moito deso, e eu non. Teño unha falla tremenda en ese tema. Pois váyase. Por que me teño que ir? De cando o alcalde ten que ser abogado? De que estamos falando? O alcalde que ten que ser... Mire, vamos a ver, xa lle expliquei claramente a situación que es como está. Cal é a explicar? Xa lle expliquei, vai o momento, e esta é a miña declaración. Cal é o contrato verbal que ten vostede? Xa lle expliquei. Algún comentario máis? Señor del Río. Grazas, señor alcalde. Eu vou a repetir o que lle escoitei a vostede por si, ao millor, a estas alturas eu lle escoitei mal. Vostede acaba de manifestar que non hubo ninguna modificación nas condicións de GESECO. Dixo ou non o dixo? Quere que lle repita a pregunta? Dixo ou non o dixo? Que non modificou ninguna das condicións de GESECO? Vamos a ver, remate vostede a súa exposición e logo falo eu. É unha
pregunta, señor alcalde. Rematou a súa exposición? Mientras no me conteste, sí, gracias. Efectivamente, a situación de GESECO é a mesma que tiñan ata agora. Algún comentario máis? Señor Ferrer. Sí, un comentario máis. A ver, vamos a ver, non se nos enfade. Simplemente estamos aquí facendo o noso traballo e aclarar as cousas. Decía vostede, antes é que o digo, vostede dixo que contratou con GESECO de maneira verbal, porque o di vostede, que seguiran ca recollida do lixo. Eso o dixo vostede. Contratei con eles de maneira verbal que sigan recollendo o lixo. Eu lembro de unha cousa, esa competencia non a ten vostede, témola todos nós. Vostede está usurpando competencias que ten a Corporación Municipal. Vostede non ten a capacidade legal nin a competencia para contratar o servicio do lixo con nadie. Eu espero que intente salir desto o mellor que poida, porque me está dicindo vostede públicamente que fixo unha contratación ilegal, porque non ten as competencias para facelo. Por que non contrata comigo? Ou co outro calquera. Mañá recollo eu, porque mo di vostede, e fora. E que cobramos? Aparece por aí, cobro 130 e tantos mil euros cada 3 meses, ou etcétera. Pero de que vamos? Pero vostede, eso non se trata de legalidade, ni de abogados, ni moito menos. Trátase de sentido común. Vostede é o alcalde deste pueblo e ten que administrar os cartos que ten dos orzamentos. E ten que administralos atendendo aos criterios. Primeiro é a legalidade. E se vostede non os gasta, sino que os derrocha, vostede ten que responder ante nós. Por eso lle decía eu que se non sabe, que se non que vostede ten que irse, ten que marchar, porque está tirando os cartos de todos nós. E depois está facendo, e se está apropiando vostede dunhas competencias que non as ten. Vostede o que ten que sacar a licitación ese concurso, pero que non pode facer é deixar que perdure do tempo ese contrato, porque lle dixemos aquí 20.000 veces, mire que se lle vai a acabar, mire que se vai a acabar o contrato con GESECO, quen vai a recoller, que se está acabando a prórroga, e vostede nos levaba o beneplácito ese do convenio marco ca Diputación que nos iba a sacar de todo isto. Claro, ao momento que vostede vai ca Diputación e con ese convenio marco e nos vende eso como a panacea, e agora vemos que vostede tampouco está de acordo con a Diputación e que vai por libre, pero se ademais temos en conta que o servicio sigue vixente mediante un contrato verbal, é dicir, non quero chamarlle de ninguna maneira, pero ese contrato pode chamarse pacto, no? Acordo, colegueo, e non me faga seguir, porque isto é a administración, e a administración se rige por actos reglados, e vostede ten que porlle nombre a ese contrato e ten que decirnos en que consiste e as características do mesmo. Servicio, prestacións, sistema de cobro, periodicidade, etcétera, etcétera, etcétera. Porque vostede administra os cartos de todos nós. E vostede vai por libre. E iso era o insulto que antes lle decía eu. Cando alguén que chama a vostede políticamente inútil, vostede nos está chamando a nós e a min en concreto tamén ca súa actitude, porque me quere facer parvo. Entende? Así, mirándome pa cara, me está chamando e me está insultando porque me está facendo parvo, porque me quere facer comulgar con pedras de moinho. Pero iso pode facelo da súa casa e da súa empresa, pero non da administración, que somos todos. Así que diga vostede, teño o xesto e a valentía de decir, isto é o trato que teño eu con esta xente, pagolle isto todos os meses, me fan isto e vou a seguir con eles hasta que contrate con quien sexa. Digo, porque con eso e con esas declaracións veremos a responsabilidade que ten vostede, porque está usurpando as competencias de este pleno e está utilizando os cartos de todos nós como lle peta. E iso é unha cousa moi grave. Peor que dar unha licencia porque resulta que se pasa 15 centímetros a altura da casa. E xa hai xente sentada por ese acusada. Me parece gravísimo. É que me enfado, é que me dá gana de non sei. Vamos.
Señor del Río. Grazas. Eu simplemente, señor alcalde, despois de escoitalo falar e despois da súa reiteración en que as condicións eran as mesmas, eu lle teño que decir, e síntame que yo teño que decir, que vostede faltou a verdade a este plenario. Porque é absolutamente falso que as condicións que ten hoxe GESECO, a partir dese acordo, sexan as mesmas que as que tiña antes. Se comprobará cando falemos deste tema. Vostede mentiu ou faltou a verdade na súa contestación neste pleno por 2 veces. Espero que non o faga unha terceira. Imos a ver, eu non debo discutir se faltei a verdade ou non. Mentir sí que yo discuto, non mentir. Que poidera faltar a verdade non o podo discutir en este momento. Bueno, pues vamos a ver, non queren que lles diga nada, me calo. Vamos a ver, señor Ferreira, se vostede cando eu lle miro se sinte insultado, o sinto moito, pero todo nunca máis lonxe da miña vontade. Para nada, eu mirando non o insulto e nin as miñas verbas. Eu intento ser, a nivel personal e a nivel de calquera tipo, educado todo o que podo, ao máximo. Cando a Diputación parece ser que empeza o servicio o 1 de xaneiro e o 10 de novembro remata a prórroga de 6 meses, todo isto é discutible, si teñen que seguir co servicio, non teñen que seguir, si o feito de ser un servicio público a empresa ten que aínda así, aínda que non este estipulado no contrato, mentras non exista ou non haxa outra empresa ou outra maneira de facer o servicio, si están obrigados ou non están obrigados a continuar co servicio, pois a mí parece que o máis oportuno é ese período de tempo chegar a un acordo que en principio foi verbal e así o transmitín en este plenario, de continuación hasta ese momento entendíamos ou entendía ou eu pensaba ou polo que me transmitía que era 1 de xaneiro que continuaran nas mesmas condicións que ata agora a empresa que o estaba facendo. É unha cuestión de practicidade, é dicir, non parece moi lóxico, pois bueno, para un mes e unhos días ou facer un concurso ou o que fora. E por eso cheguei a ese acordo verbal que logo lle enviei unha nota dicindo que seguira. A discusión si teño esa conveniencia ou non a teño, pois bueno, non digo que non haxa que discutilo, que poda discutirse, non sei exactamente se a teño ou non a teño, pero parecía a mí, hai uns traballadores aí, hai unha situación en ese momento que o lóxico ou entendo eu, continuar. No momento en que sabemos que efectivamente a Diputación non vai coller o servicio, polo menos no 1 de xaneiro, en un espacio de tempo corto, pois é o que lles dixen antes, lle solicitei un informe tanto ao secretario como a intervención de que facer ata, ou como estamos ata o momento en que se faga, que é o que eu quero propoñer, porque entendo que a Diputación non sabemos cando, porque non nos lo dicen na súa comunicación, cando van a facer un concurso se que o fan de novo. Pois ata que nós, eu entendo que agora o Concello temos que darnos ese paso, fagamos un concurso propio. Eso que eu entendo que temos que facer. E así, o estou declarando agora, o plantexarei, como non sei quen me decía algún de vostedes, cas competencias que lle correspondan a cada quen. Se me corresponden a min, se lle corresponden ao pleno, ou traerei ao pleno. Para iso lle solicitei precisamente un informe tanto ao secretario como a intervención para saber como temos que facer.
queda a situación en este instante, en este momento, e como hai que facer despois. E de quen son as competencias do que pasa ahora e do que pasa despois. Eso é o que podo declarar en este instante. Algún comentario máis? Sí. Bueno, pues pasamos ao seguinte punto. Rogos e preguntas. Les vou pedir, se non lles importa, facer un receso de 3 minutos. Ou 5. Seguinte punto, rogos e preguntas, señor Ferreira. Grazas. Quería que me dixera cal é o acordo verbal que mantén vostede con GESECO. Cando van a colocar a marquesiña que foi aprobada aquí a moción por unanimidade da parroquia de Vilaza Vendas, lembreime hoxe porque pasei por ali, estaban todos os rapaces a choiva arrimados ali a unha parede, e a verdade deume ganas de parar, sacarlle unha foto e levarlla. Cando vai vostede a cambiar a sinalización vertical incorrecta ou mal colocada que hai da rúa que está, non sei dicirlle o nome porque eu creo que non ten, detrás do Froiz, sabe ben do que lle falo porque hai algún veciño Fontán, que sabe que hai aí un problema de unha señalización mal colocada que dá motivos a mala interpretación e a que algúns estacionen mal porque non a miran, por a ubicación, etc. Vale. Está garantizado o servicio de recollida do lixo. Xa chegou a máquina de pintar pasos de peóns. Como por si me di, xa chegou cando vai a pintar os pasos de peóns. É legal o servizo que está prestando a empresa concesionaria GESECO encargada do recollida do lixo. E nada máis. Grazas, señora Francisco. No, señor Gómez. Sí. Vamos a ver, unha pregunta, esta pregunta se fixo aquí no pasado pleno, non estou seguro que a fixo algún compañero da corporación, hasta non sei se non sería o señor Ferreira, sobre o edificio este que leva tantos anos, desde o ano 1979, sí, a fixo a compañeira Ana Francisco. Outro día fixeron unha pregunta sobre esas vallas que hai desviando a acera, co inconveniente que ten para os peóns que hai que desviarse todo, entonces creo que algo se falou tamén de que se había proposto que o propietario o dono poñer ou ben quitar as losetas ou colocar unha tela destas, que claro, colocando unha tela destas eso non dificultaría nada para ir pola acera, Creo que se lle contestou esa pregunta dicindo que se había feito esa proposta ao dono para que colocara esa tela e que el que non a quiso colocar. E eu teño entendido, según me estuve informando, de que non é así, de que el solicitou licencia, permiso a este Concello para colocar esa tela e que non se autorizou. Quería que me explicaran ese tema como se hace. Simplemente saber como está a situación, porque en vez de estar aí, que os peóns teñen que desviarse, todo iso, moito mellor sería, pois, como creo que o dono do edificio vallalo todo, con eso síguese pasando e non pasa nada. Se algún a loseta se caíra, quedaría aí dentro, como hai en moitos
edificios e moitas obras que están nesas situacións, ou mellor en situacións peores, porque esa, bueno, tampouco así aparentemente está tan mala, non? Entón, quería saber se solicitou, se non se deu, porque non se deu, non? Que sería moito mellor que ter esa baixa aí desviando o paso dos viandantes. Aclarar eso, simplemente, nada máis. Moi ben, grazas, señor Costas. Señor Aro. Sí, gracias, alcalde. Vamos a ver. Vou a facer unhos rogos que supoño que irán o caixón do un saco roto caerán, non? Pero a mellor igual teño sorte. A ver, eu ao fío dos debates que se produciron hoxe aquí, que eu calificaría benévolamente como surrealista, sobre todo por parte do goberno, quería decirlle que, polo menos, este que lle fala e os meus compañeiros e compañeiras de grupo, sempre actuamos ou procuramos actuar, evidentemente, cumplindo a nosa función con coherencia e contundencia tamén, pero sempre actuamos coa idea clara de facer o mellor posible polo ben de quen representamos e do Concello, non? É dicir, nós nunca xogamos o canto peor mellor, para explicarlo gráficamente. E sempre aconsellamos, por activa ou por pasiva, ao goberno, con propostas, con mocións, con rogos, con preguntas, de como hai que facer as cousas. Ben, vostedes fan caso omiso, e por iso agora temos todos estes embolados que temos, como o GESECO, como o do lixo, como, bueno, todo o que discutimos hoxe e moitas outras cousas máis, non? Co fácil que houbera sido facernos caso, e máis cando están vostedes en minoría, e máis cando se lle presentan as cuestións con afán constructivo, co fácil que tería sido facernos caso e hoxe teríamos cantidad de problemas resoltos en Gondomar. Cantidad. Por lo tanto, o meu rogo é, o primeiro é que, por favor, nos 4 meses que quedan de mandato, que, se aínda hai ocasión, que nos fagan caso dos consellos e das propostas que lle facemos. Polo ben de Gondomar, evidentemente. E o segundo rogo que lle fago tamén ao fío do debate, do debatido hoxe aquí, xa digo, absolutamente surrealista, ao meu modo de ver, era que, por favor, lean vostedes, ou lea vostede, como presidente desta corporación, e como alcalde, os expedientes das propostas que vostede mesmo trae a este pleno. Porque probablemente, se vostede lera o que vostede trae aquí, polo menos o básico, falo en concreto do punto que vostedes tuxeron aquí, o do camiño, probablemente, se leran correctamente o expediente, hubiéramos aforrado moito tempo de debate, debates absurdos, e sairíamos todos co asunto bastante máis clarificado. Ben, esos son os rogos que eu lle fago, que xa digo, sin ninguna esperanza. E en canto ás preguntas, teño varias. Unha delas é que eu, como vostedes saberán, presentei unha petición para acceder a unha serie de expedientes o 9 de decembro do ano pasado e a día de hoxe, pois, non se me contestaron. Sigo esperando para acceder a esos expedientes. Non sei se é porque non queren que acceda a eles ou porque non lle pasaron o recado a vostedes. En todo caso, eu digo agora aquí. Tamén quería preguntarlle se vostede ten pasado, e se non ten pasado, pase por diante da famosa fosa séptica, o Pozo Negro, que quedará ali como monumento a incompetencia, que está na circunvalación do mar, porque estes días pasados, supoño que hoxe o mellor xa non, porque co choveu e tal, dende logo ali había que pasar con máscara de gas. O fedor era insoportable.
insoportable. Sospeito que hai algún tipo de refluxo polas tuberías que colocaron ou algo e ali estáse vertendo aguas fecais. Ben, agora ven a chuvia, non quero nin pensar si ven a calor, mosquitos, bueno, en fin, todo iso que vostedes saben. Entonces, por favor, pase por ali, miren aquilo e resolvan eso. Leven unha pala excavadora municipal, botenlle terra aquelo, tapen, plantenlle césped e poñanlle árbores en riba. Miren que fácil. Así de claro. Fagan eso. Fágame caso. A outra pregunta era si xa teñen algunha resposta ou algunha resposta, sí, se saben algo do asunto do catastro, da revisión catastral do oficio, si saben se o catastro empezou xa ou vai comezar ou mandou as comunicacións aos veciños para decirles se as súas propiedades están en rústica ou en urbano. Queríamos saber como vai ese asunto. E tamén, ligado con isto, queríamos saber como pensan resolver ou se xa teñen solución prevista as peticións de certificacións que a xente está facendo no Servicio Técnico Municipal sobre esa situación das súas propiedades, se están en rústica ou en urbana, e sobre todo, dende cando están en rústica ou en urbana, porque está habendo algúns problemas no catastro, parece ser, porque os certificados non van o mellor o correctos que deberían ir no sentido. Eu creo que o máis fácil é certificar que en Gondomar aquelas fincas se quedaron fora dos núcleos delimitados nos anos 91, son todas rústicas, despois do febreiro de 2005, cando o Tribunal Supremo anula definitivamente o Plan Xeral de Gondomar. Creo eu que sería o certificado pertinente en ese asunto. Quería preguntarlle tamén, porque me consta que hai algunha petición para ocupar un posto na Praza de Abastos de Gondomar que leva feita durante bastante tempo e que aínda está sen resolver. Porque non se resolve eso, nun sentido ou noutro, pero non é de recibo ter a xente que ainda por encima quererá montar un negocio e ponerse a traballar, tela aí en stand-by por unha negligencia, por unha falta de resolución do goberno municipal. Tamén quería saber, máis ben, infórmolle, por se non o saben, que a pista, nos chamamos de antigua pista de balonmano que está na feira, creo que agora xogan a tenis ali, pero bueno, foi sempre a pista de balonmano, está o firme nun estado bastante mal, que habería que retocar porque xa ten habido alguna que outra caída de algún rapaz e sobre todo poñerlle iluminación que as luces non funcionan. E ali, pois, hai xente, rapaces, xente nova e tal, que vai xogar incluso cando non hai, sobre todo no inverno, cando xa non hai día, non? Creo que non me queda máis nada. Preguntaríalle tamén cantas facturas e de canto lle pagaron a GESECO, pero como vai haber un debate sobre este asunto no próximo pleno, pois supoño que nos enteraremos de todo isto. E nada máis, moitas gracias. Señor del Río. Grazas. Sí, en primeiro lugar, queríalle facer un rogo e é que cumpra vostede a súa promesa de comparecer no próximo pleno ordinario para falar do tema do lixo en Gondomar. Co expediente na man, vostede dixo que agora podría limitarse a decir o que xa dixo, pero vostede antes se comprometeu. En todo caso, eu rogolle acolléndome a ese compromiso e en caso de que non o tuvera ou entendera que non o tuvera, que os estamos por entender, pois que lle rogo que compareza para falar do tema do lixo, non só do convenio. Ben, gustaríame saber, ao fío do que di o meu compañeiro, como temos o tema da contribución do IBI, si máis alá do que del disque
que hai por aí, se hai alguna comunicación oficial, de alguna maneira, ven un escrito, ven un correo, etc., un fax, sobre como está a situación. Recordar que a data do devengo pasou o día, foi o 1 de xaneiro de 2015. Gustaríame tamén saber se xa se lle pagou o CRA as facturas adevedadas que a concelleira de Educación comprometeuse a pagar xaneiro de 2015. Dada o montante, pues supoño que non haberá ningún problema, pero me gustaría saber se xa se pagaron e, sobre todo, se xa se ten claro que existe ese convenio e que de agora en adiante se va a seguir pagando, é dicir, o cumprimento da moción. Por outro lado, gustaríamos saber cando se van a iniciar as obras do tellado do CRA e da aula de Peitieiros. Por outro lado, tamén me gustaría saber, pedirlle que se entraría no apartado de robos máis que preguntas, que por favor acondicionen os baños da Escola de Música de Vincios no tema de colocar a barra para os minusválidos, que falta por poñer. Ese baño está absolutamente adaptado en cuanto a dimensións e en cuanto a mobiliario a todo para que poda ser utilizado, pero falla a barra de apoio. Por favor, que coloquen eso en canto antes. E por outro lado, tamén si poden solucionar un problema tamén que pode haber de mobilidade, de solucionar 3 chanzos que hai entre onde está ensayando a banda e os distintos departamentos onde tocan os instrumentos. Son 3 chanzos que habería que buscar, creo que xa está falado, ademais, pero sería interesante que se acometera cando antes estas dúas obras que, bueno, dada a súa dimensión, tanto a nivel de construcción como a nivel económico, supoño que non haberá ningún tipo de problema en solucionar. Gustaríame tamén saber en que situación, si temos a día de hoxe, estamos en xaneiro de 2015, a famosa ubicación do tanque de Tormentas. Gustaríame tamén saber por que o goberno contrata de forma reiterada, asidua, con empresas que non acreditan a súa solvencia económica financiera para traballar coa administración, que non habilitan a súa situación profesional e técnica para traballar coa administración, que non habilitan a súa situación profesional para traballar coa administración, ou mesmo empresas que teñen problemas con Facenda ou a Seguridade Social de débedas. Gustaríame saber, é unha pregunta reiterada, por que vostede de novo volveu a levantar reparos de intervención no pago de facturas, reparos de legalidade, por valor de 1 millón de euros nun mes. 1 millón de euros. En concreto, gustaríame que me explicara, porque me chama bastante a atención, o porqué da relación prácticamente bastante considerable de empresas de limpezas CIES. Creo que es una empresa que realiza servicios a través de una contratación. Quero saberlo, e por qué se paga ese montante ao marxe. Desde logo, nas documentos de pago, nas cartas de pago postas a nosa disposición, chama, desde logo, a atención. Gustaríame tamén que a concelleira de Benestar Social pudera explicarnos por que notei que na resolución da alcaldía hai un aumento significativo de emerxencia social, de pagos a emerxencia social. Supoño que serán derivados da crise que estamos a padecer. Sabemos que, bueno, o señor Rajoy xa non hai crise,
pero bueno, dentro do resto dos mortais pois temos algunhas dificultades. Gustaríame saber si están todas atendidas, é dicir, como está esa situación, porque dende logo chama a atención no expediente de resolucións a cantidade de pagos que se realizan para emerxencia social. Gustaríame saber tamén se o anuncio do señor alcalde publicado na prensa de que vai a pospoñer o cobro da tasa do liso, de que a do 2014 se pagará no 2015 e a 2015 se pagará no 2016, se é certo, eso que ven na prensa, e de ser certo, si eso pode influir ou non no plan económico financiero que vostedes mesmos aprobaron. E tamén gustaríame saber que nos explicaran por que todos os pagos, incluído as subvencións nominativas, que tan traballoso tuvo aquí, que viñeron a pleno, da forma que viñeron, etcétera, etcétera, por que teñen reparos todas. E que pasa coas comisión de valoración, porque un dos reparos afectan a comisión de valoración. Gustaríame que en un tema tan sensible como son as subvencións, tanto as nominativas como as competitivas, que deberían dar vostedes algún tipo de explicación. Mais nada, gracias. Señora Varela. Si, boas noites. Eu quixera que se fixera unha revisión das beirarrúas da rúa Eduardo Iglesias, que sobre todo na parte alta, na salida hacia Vincios, están bastante deterioradas. E además non é a primeira vez que traemos este tema, quixo comentar a Fátima en algún momento. Despois non sei se teñen coñecemento que o día 24 entrou en vigor un real decreto que regula a emisión e o uso de tarxetas de estacionamento para as persoas con discapacidade. Como aquí se aprobara en un pleno facer unha ordenanza deste tipo de plazas, pois estaría ben que se adaptara xa o que se faga a nova lei. Hai un ano para que entre en vigor, pero bueno, o traballo que se faga estaría ben que se fixera xa adaptado a isto. Despois que se solicitara a Xunta que se revise a estrada Gondomar Porriño dende a rotonda de Vilaza. Hai algúns tramos, non todos, está moi irregular, pero hai algúns tramos que a pintura non se nota absolutamente nada. Hai algúns tramos que está a pintura ben, pero outros que non se nota. Estaría ben que se repasara. E quixera saber se se pagou a agua do Ceib Serravincios, porque, bueno, a paga o Concello, a veces hai retraso nos pagos e non é a primeira vez que se corta agua. Entonces, que se este pendiente dese tema. Non sei, pregunto se non o sei. Vale. Nada máis, gracias. Grazas, señor Rodríguez, señor García Crego. Si, boas noites. Eu tiña simplemente un rogo, e é que eu, como a vostede, non teño coñecementos de procedimento administrativo. Quería pedirlle que de aquí a que remate esta legislatura, porque non sei se se vai presentar nas vindeiras eleccións municipais, trate de respetar a legalidade, porque até agora está dando mostras de que só quere respetala no que se refire aos seus intereses partidarios ou particulares.
de verdade, trate de respetar a legalidade de aquí, por lo menos, a final de legislatura. Despois que diga aos veciños si debe ou pode seguir, pero de momento, en esta legislatura, por favor, trate de respetar a legalidade. Gracias. Nada, era simplemente que vexo que non se nos deu as contestacións do pleno anterior. Gustaríame saber se es que xa directamente non nos vai a contestar. Entende que están contestadas ou se van a contestar. Señor Costas. Grazas. Quería facer unha pregunta. Quería saber por que se lle pagou a limpieza ás CIES polo servicio na oficina de turismo correspondente ao mes de outubro e noviembre. Gracias, nada máis. Moi ben, vou intentar contestar a máximo das preguntas posibles. Señor Ferreira, cando o tema da señalización vertical aí detrás do Freud xa sei, hai que poñer outra señal como a que está do outro lado, ca frecha para ese punto do medio, está encargada. Claro que está garantizado a recollida de liso e a máquina de pintar está comprada, pero que o saiba ainda non chegou. En canto chegue nos poñemos a pintar. Señor Gómez, non teño constancia de que solicitara ao propietario un envoltorio por edificio, pero bueno, calquera cousa que sirva para ter a seguridade de que non vai caer ningún cascallo á rúa, vale, si é o que se pretende, poñerlle unha rede como hai outros por aí, que evita que caian trozos do edificio, non hai ningún problema. De feito, hoxe mismo tivemos aí unha reunión, acompañamos o arquitecto municipal con un experto en estos temas e nos decía que o máis barato e o máis doado de facer precisamente era poñerlle unha rede e nos poñía como exemplo un edificio que hai ali tamén a medio facer en Vigo, na rúa Rosalía de Castro. Hai un edificio que ten unha rede precisamente para proteger este tema, que en lugar, nos decía esta persona, un pouco que decía vostede, que en vez de quitarlle as placas, que poñerlle unha rede que funcionaría para favorecer ou para poñer de novo a beira rúa en funcionamento. Nos iba a enviar esta mesma persoa un detalle, pero se o propietario, eu creo que o propietario, o propietario falaba comigo, me falaba deste asunto, eu xa lle dixen, pois pido un permiso para facelo así, si técnicamente eso vale para volver a poñer en marcha que funciona a beira rúa, perfecto, non hai ningún inconveniente. Si, dígame. Lle digo tamén que non teño constancia, de feito, esta mañá falaba co arquitecto, falábamos isto, non me dixo nada, eu non teño constancia de que chegara a pedirse, pero bueno, co que me dice vostede, mañá mesmo me entero se efectivamente está pedido, si técnicamente vale, estupendo. Por suposto, nós tamén, señor Araújo, todo o que facemos o intentamos tamén facer polo mellor do Concello. Xa sei que disimulamos moi mal, pero parece mentira. Nós tamén traballamos así. E, por suposto, sempre que vostedes trouxeron unha proposta que a nos parece adecuada, tamén a temos en conta. Ainda que vostede diga que non. Moitas veces trae aquí mocións e nos a temos en conta. E moitas veces nos traen robos e nos dicen, hai aquela avería ou hai aquela cousa, e nos vamos ali. Pero o goberno somos nós, non llevamos a facer caso en todo.
pero se pudiéramos, yo facíamos, En canto a acceso a expedientes, algo debeu fallar, porque normalmente eu asino sempre, antes deses 5 días o papel, tengo o seu compañero ao lado, que creo que pode dar testemunha desto, porque alguna vez el mismo me ven e me dice, oye, déixame ver este expediente, teño aquí a petición, e eu mismo lle asino ali. Digo eu. Bueno, é así. Si hai eses que, non lle digo que eses, por algún motivo, a mí non me chegaron, eu non teño ningún papel de petición de acceso a expediente, non teño ningún. Non sei eses en concreto porque non me chegaron. Habería algún problema que non detecto, pero en xeral non teño ningún inconveniente. Mira, eu paso por aí pola zona do tanque de tormentas todos os días, non me dou de conta dese mal olor, pero bueno, basta que vostede o diga para que vayamos a mirarlo. En canto ao tema do catastro, non tengo ninguna comunicación oficial, lle contesto as dúas preguntas, a pregunta súa do señor del Río. Non temos ninguna comunicación oficial, pero chamamos por teléfono e nos dicen que efectivamente ao longo deste mes, decían que ao longo deste mes iban a facer as comunicacións e que estaba todo en marcha tal e como se lle pedira. A comunicación que temos é previa e anterior do ano pasado, onde decía que efectivamente se poñía en marcha este ano. Pero dende entón non temos unha comunicación oficial. Temos unha chamada que fixo a concelleira o subxerente de catastro pedindolle esta información, se efectivamente fixeran os deberes, e nos dixo que sí. En canto ás peticións que hai de urbanismo, eu ainda asenei estes días algunha, non mirarei o que dice vostede, pero bueno, estamos facendo as certificacións urbanísticas, unha certificación por distintas fincas para un mismo propietario. Eso están salindo así, Miraremos o tema da ocupación da Praza de Abastos, que vostede comenta, e o tema da pista de balonmán da feira, ainda que me están dicindo que sí que ten iluminación, pero bueno, miraremos o tema do filme a ver como está e como está a iluminación. As obras do tellado, creo que estamos que xa temos unha empresa a que adxudicataria que lle solicitamos a documentación. A verdade é que ahora mismo non sei exactamente se xa entregou e se xa está en disposición de empezar. Ahora mismo non o sei, pero bueno, si non está será cuestión de días, porque eu xa sei que eso xa se lle comunicou, e creo que son 10 días para que presente a documentación, e que a idea que en cuanto presente, si está todo ben, creo que hai un trámite de adxudicación con esa documentación e que empecen inmediatamente. Bueno, que empecen inmediatamente non, hai un director de obra que miren ben, porque hai uns anos de baixo e van a estar traballando, non sei, supoño que terán que compasinar horarios de os rapaces dentro, entonces, bueno, terán que compasinar todo eso. O director de obra, ben, non. Pero bueno, en principio, lle pedimos cotización económica o que fixo o proxecto, que en este caso coincide co da Escola de Música de Vincio. Esa sabe vostede quen é? Pablo Niños. Bien, miraremos ese tema de acondicionar os baños, porque xa temos esa petición por parte da Escola de Música e o tema das escaleiras que vostede dice, temos esa petición por parte da propia escola nunha xuntanza que tiveramos. Señora Durán, contéstelle vostede, por favor, o tema da emerxencia social ao señor, a todos, pero en concreto a pregunta do señor del Río. Sí. Señor del Río, quería, a súa pregunta era saber os motivos do incremento. Bueno, dirinlle que efectivamente se gastaron, pois dentro do que da partida do Concello, os 90.000 euros destinados á emerxencia social, máis 8.000 euros que foi da emerxencia social que concedeu a Deputación. Sobraron nada. Esta emerxencia social en que se concreta? Pois concretase neste momento 116, creo, nenos usuarios. Non, esa non é. A pregunta é se dende a súa concellaría mira que hai, polo que se reflicte nas resolucións, moitas máis emerxencias sociais, se hai un aumento significativo
porque dá a entender a cantidad de gastos que por esa vía se están pagando, hai un volumen, dende logo, significativo. Algún motivo obedecerá. Lle comento, en un principio, no que son as emerxencias de comedor, pois incrementáronse, comparado co ano pasado, en 10 nenos que estén en situación de emerxencia, que por tanto que teñan o comedor totalmente subvencionado. O material escolar destináronse aproximadamente as mesmas, tenemos as mesmas solicitudes e por tanto se atenderon as mesmas solicitudes que o ano pasado. Con respecto aos alimentos, empezamos o ano pasado, estamos no mesmo atendendo a un número de familias igual co do ano pasado. Experimentou unha lixeira baixada nos meses de verán, entendemos que seguramente un pouco unidos á contratación temporal de persoas que conseguían traballo nos meses de verán, e no resto pois atendemos o que é un pouco as axudas de todo tipo, que lle podo dicir que non hai ningunha pendente. O mellor é, ademais, con respecto ao ano pasado, efectivamente, se gastaron os 8.000 euros que nos concedeu dentro desa bolsa de emerxencias a Deputación, e que, atendemos axudas, incluso, non solamente a veces nas vivendas, non solamente a compra de electrodomésticos, sino tamén arranxos, instalacións de luz, instalacións de auga, ventanas, é dicir, atendemos todo o que tiñamos para esta partida, pois o gastamos. Grazas. Por suposto que é certo o tema do pago da tasa do liso, tal e como sae publicado. Así, o que vostede me decía, se é certo que o pago do liso como sale no anuncio, pois claro que é así. Por lo menos é o pacto que temos con Coral. E entendemos que non ten influencia no plan económico e financiero, porque non se contaba ter máis ingresos que ese. Si somos conscientes da beira rúa de Eduardo Iglesias salindo hacia Vincios a esquerda, esa está efectivamente moi mal, estreita, e ten problemas, e ainda por riba aí para o bus, e a xente cando baixa, pois sí, xa sabemos, estamos para arrasalo. Pero bueno, sobre todo en ese lado, no outro tamén, incluso hai un burato que está salindo ali, efectivamente. O que dice vostede da estrada Porriño, eu non me dou de conta de que se tan mala pintura, pero basta que vostede o diga para que lle fagamos unha petición á estrada da Xunta de Galicia para que arrepinten. Na zona de Pego Negro para arriba, dice vostede. Para cá. Sí. Mire que eu paso por aí moitísimos días, non me dou de conta, pero bueno, se vostede o dice, será que vostede o nota, pois mandaremos unha nota ou un escrito solicitando que pinten a estrada. E o que decía da auga, contestou a concelleira de que chegou estes días a nota por registro. Entón, pagaremos en breve. En principio, nada máis. Moitas gracias. Levantamos a sesión. Preguntas?